Boa tarde a todos e a todas. Vamos dar comezo a este pleno ordinario do 30 de xuño de 2025. E antes de pasar ao primeiro punto do día, gustaríame que gardásemos un minuto de silencio por Santiago Méndez Vites, que falecía estes últimos días e foi compañeiro tamén desta corporación municipal na primeira corporación democrática despois da ditadura. Entón, como símbolo de respeto, e tamén cada vez que falece pois algún concelleiro ou concelleira, gustaríame que gardásemos un minutiño de silencio e tamén darlle as condolencias á familia e ás súas amizades. Señor alcalde, gustaríame tamén que, xa que falleceu Juan José Martínez, concelleiro tamén desta casa, pois que aproveitáramos o momento para facelo por ambos concelleiros. Sí, moi ben apuntado. Moitísimas grazas, señora San Pedro. Ben, pois vamos guardar un minutiño de silencio. Moitas grazas. O primeiro punto na orde do día é a aprobación, se procede da acta do pleno ordinario do 26 de maio. Aí indicarlle que no punto número 3 hai unha pequena corrección, xa que na aprobación inicial do crédito extraordinario viñan recollidas unha serie de certificacións finais de obra e indicarlle que só van a estar recollidas as prestacións P4 do contrato de alumeado e a subvención nominativa de Culturmar, que foi o que se acordou nese pleno ordinario. Terán xa a acta corrixida unha vez remate o pleno para que poidan guardar nos seus expedientes. O segundo punto de orde do día é a ratificación dun decreto de emendas das deficiencias atopadas no proxecto denominado Renovación do Parque Infantil da Rúa Castelao de Corrubedo. Aí indicarlles que a Deputación Provincial nos facía un requerimento porque había un pequeno erro de cantidades que estaban postas nun recadro que non correspondía. Por tanto, é unha cuestión de forma, máis que un requerimento de deficiencias atopadas no propio proxecto. Non sei se hai algún grupo que desexa intervir, senón pasamos á votación desta ratificación, que xa digo, é unha ratificación dun erro formal. Votos a favor da ratificación deste decreto. Unanimidade. Moitas grazas. O punto da orde do día, no número 3, é a solicitud de compatibilidade con a actividade privada do traballador Ángel Blanco Tomé. Como viron na documentación, é un profesor do Conservatorio de Música do Concello de Ribeira que é especialista en violonchelo e conta cunha xornada parcial de 30 horas á semana. Agora mesmo acaba de pedir a compatibilidade para que poida tamén compatibilizar o desenvolvemento do seu traballo co ámbito privado. Saben que iso implica que vai ter unha reducción de ata o 70% do complemento específico até situalo nun máximo do 30%. E como ven aí no propio informe da técnica de contratación, pois non hai ningún tipo de incompatibilidade coa especialidade de violonchelo que ocupa no conservatorio para que poida desenvolver os seus traballos no ámbito privado. Non sei se hai grupos que desexen intervir. Senón tamén pasamos á votación que é desta solicitud de compatibilidade da actividade privada de Ángel Blanco Tomé. Votos a favor? Unanimidade. Moitas grazas.
E o punto número 4 é a prórroga do contrato de xestión mediante a concesión administrativa dos servizos públicos de abastecemento de auga potable e saneamento do Concello de Ribeira. Ben, como puideron ver nos expedientes que constan no propio SUAL, no portelo digital do Concello de Ribeira, verán que esta prórroga facemos unha proposta dunha prórroga por unha cuestión puramente técnica durante 2 anos. O Servizo de Auga venceríalle o seu contrato agora este verán, xa que foi aprobado polo Pleno da Corporación Municipal o 30/7 do ano 2010. Estamos falando dun contrato que tiña unha duración de 15 anos e, por tanto, agora remata o seu período de vixencia. Dentro dos servizos de contratación e tamén de persoal, pois están nos dicindo que non hai posibilidade de que un contrato destas características pois poida chegar a bo porto ao longo deste verán. Serían necesarios varios meses de traballo para que se poida sacar a licitación. Para as persoas que están vendo este pleno, pois indicar que un contrato de concesión dun servizo tan importante como é o abastecemento de auga implica unha serie de trámites previos que necesitan varios meses de traballo para preparalo correctamente, que non sexa impugnado e que, por tanto, teñamos un contrato blindado e, sobre todo, con unhas características especiais que permitan prestar un mellor servizo cara ás veciñas e veciños de Ribeira. Este contrato, esta prórroga, estaría avalada polos servizos tanto de intervención como o Departamento Técnico do Concello. Están aquí os seus informes para corroboralo. E cumpre, ademais, coa lei propia de contratos do sector público, basicamente porque facemos unha prórroga técnica de 2 anos para que poidan os servizos de contratación poder seguir desenvolvendo o traballo, e tamén porque habería un máximo de prórrogas de até 25 anos. Por tanto, están vendo vostedes que facemos unha prórroga moi pequeniña con respecto a que podíamos facer, que era cun máximo de 25 anos. E, ademais diso, ademais desas cuestións técnicas do propio Departamento de Contratación, pois súmase a que neste momento estamos realizando unha auditoría de todo o sistema de abastecemento de auga potable e tamén da rede de saneamento. É unha auditoría previa que queremos facer para saber como está a infraestructura do Concello de Ribeira antes de decidir, e iso sí que vamos a ter que decidilo como membros da Corporación Municipal entre todos os grupos, cal é o modelo de xestión que queremos para os futuros anos no Concello de Ribeira. Agora o que estamos falando é dunha cuestión técnica, unha prórroga de 2 anos que non implica escolla do modelo de xestión. O modelo de xestión é unha cuestión que teremos que abordar unha vez teñamos esa auditoría en marcha, é dicir, finalizada, e teremos que decidir entre os grupos da corporación se queremos unha concesión, un cambio de contrato ou se queremos prestar o servizo de maneira municipal. Informarlles tamén que estamos en plenas negociacións agora mesmo coa empresa concesionaria, que neste caso é Viacua, para que, dentro do Concello de Ribeira, durante estes anos tamén se poidan ver beneficiadas as persoas que a día de hoxe non teñen dun servizo municipal de abastecemento de auga, pois que ali onde falta a rede se poida ampliar ou arranxar tramos que están en fibrocemento e que, por tanto, están rompendo ou non teñen a presión suficiente. Pouco máis que engadir, non? Indicarlles que tan pronto a auditoría que se está facendo nestes momentos estea realizada, pois convocaremos os grupos para poder decidir cal vai ser o modelo de xestión e seguir avanzando nesta cuestión que é importante para o Concello de Ribeira, basicamente porque temos aínda unha rede de auga potable que en algúns tramos está anticuada, presenta fibrocemento, e en outros casos, pois, habería que seguir aumentando esa rede para chegar aos núcleos de poboación que a día de hoxe carecen deste servizo. Por a miña banda nada máis, e xa lle dou paso aos grupos. Señor Suárez Puerta, polo Partido Socialista, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Por todos é coñecido a posición do Partido Socialista respecto ao servizo de auga. Mantémonos na nosa posición. Entendemos que a municipalización do servizo é a solución, porque, cando hai unha empresa polo medio, evidentemente hai un lucro, hai un beneficio para esta empresa, e se é municipal, ese lucro xa non debería existir, e, polo tanto, os cidadáns veríanse beneficiados neste sentido. Como do que se está tratando aquí de unha prórroga, pero unha prórroga que, casualmente,
alcanza o tempo suficiente para que non sea a votación necesaria dentro de esta legislatura, é dicir, se nós votamos a favor xunto cos meus socios de goberno, voume encontrar nunha situación na que o millor dentro de 2 anos escollemos ou non. Polo outro lado, se voto en contra, tamén lle podo facilitar ao Partido Popular a que contra a natura e a súa forma de posición ideolóxica normalmente, que consiste na privatización, vote a favor da municipalización, cosa que nunca fixo. Polo tanto, a nosa postura vai ser absternos, que en todo caso decida o voto de calidad do alcalde. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez, que anda do Partido Barbanza Independente. Señora Pouso, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todos. Ben, estamos no trámite de darlle continuidade con esa prórroga de 2 anos que necesitamos para facer eses traballos previos para logo proceder e adoptar as decisións que se estimen máis convenientes para os intereses do municipio de acordo con a prestación deste servicio. O vindeiro 30 de xullo remata ese contrato, cando fai 15 anos que se asinou ese contrato no seu momento, no que un contrato que conlevaba pois unha serie de inversións con cargo a un canon establecido, que no escenario que se simulaba nese contrato pois se prevía que nos 15 anos iba a estar amortizado. Esa simulación estaba feita en base a unhas previsións de incrementos de consumo de auga, que a realidade é que os consumos reais e o que se foi vendo polas facturacións ao longo dos anos pois non se cubriron esas previsións que inicialmente nos habían postos nese contrato para amortizar ese canon, co cual estamos a día de hoxe pois con un canon pendiente de máis de 3 millóns de euros. Independentemente do que reflexen esas auditorías, pois sabemos que imos arrancar no momento en que teñamos que adoptar unha decisión pois con unha cantidade que está, digamos, que non debe, restándonos aí posibilidades. Haberá que adoptar e avaliar todo o resto que nos digan os informes desas auditorías en canto á rede de abastecemento e distribución, e estamos tamén pois nesa liña de que hai que avaliar o ciclo integral da auga, é dicir, non solamente o que é o suministro de auga e o saneamento, sino tamén esa depuración. Sabemos que a depuración tamén remata o contrato agora próximamente. Non hai posibilidade nese contrato que xa no seu momento se formalizou que digamos como un contrato transitorio para que confluíra na finalización deste da auga. Non foi posible chegar pois con todos os traballos previos que avalíen a situación, co cual vamos a quedar, por un lado, nese contrato de depuración nunha situación de precario, pero neste da auga, que sí, no propio prego de condicións do contrato se recolle a posibilidade de prórroga, sí que vamos, digamos, que a regularizar a situación e adoptar esa prórroga durante o período de 2 anos para así chegar á conclusión desos traballos. Eu chamo a responsabilidade de todos os grupos porque non vai a empeorar a situación que temos, sino que simplemente é unha cuestión de manterse dentro da hora de prestar ese servicio, de manterse dentro da legalidade. E ese é o interés, en acabar eses contratos que xa están realizándose para obter esa información necesaria e precisa que nos, digamos, de base e soporte a adopción da toma de decisións que se estimen pois máis convintes para os intereses xerais, para os intereses dos veciños de Ribeira. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Que anda do Bloque Nacionalista Galego. Señora Ribadulla, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Desde o BNG queremos explicar a nosa posición ante a prórroga deste contrato de xestión de servicio público de abastecemento de agua potable e saneamento no Concello de Ribeira. En primeiro lugar, queremos incidir en que a decisión de autorizar esta prórroga por 2 anos basease nunha cuestión puramente técnica,
e de responsabilidade na xestión municipal. Tal e como recollen os informes emitidos polos servizos técnicos e de contratación, estamos a falar dun contrato de grande complexidade e volumen, que require varios meses de traballo para preparar a súa nova licitación, dende a redacción dos pregos á análisis económica e técnica deste servicio. Se non aprobamos esta prórroga agora, correríamos o risco de quedar sen contrato en vigor antes de que pudiera estar listo un novo proceso de licitación, co consecuente prexuízo para un servizo esencial como é a agua e o saneamento. Esta prórroga está, ademais, perfectamente aparada pola normativa vixente de contratos do sector público. Informar as persoas que nos escoitan que este contrato remontase ao ano 2010, cando o Pleno aprobou uno con unha duración de 15 anos e podería prorrogarse hasta os 25 anos de duración. Por outra banda, queremos destacar que o Concello está a realizar por primeira vez en moitos anos unha auditoría completa da rede de saneamento e tamén da rede de abastecemento de auga potable. Este estudo é imprescindible para coñecer en detalle o estado real das infraestructuras, os investimentos que fan falta para melloralas e garantir un servicio de calidade, así como para decidir cal debe ser o futuro modelo de xestión deste servicio básico. Queremos deixar claro que esta decisión de prorrogar o contrato non pecha para nada o debate sobre o modelo de xestión tanto do servicio de depuración como do abastecimento de agua potable, que debemos xestionar de maneira conxunta. Esta é unha cuestión que teremos que abordar os grupos da corporación coa información obxectiva e rigorosa que nos dé a auditoría. Será neste momento, cando teñamos os datos da auditoría, cando decidamos de xeito responsable que modelo será máis beneficioso para a veciñanza de Ribeira, se manter unha concesión, cambiar o tipo de contrato ou estudiar unha municipalización. Informar tamén de que o propio alcalde e outros compañeiros e compañeiras de goberno están en contacto directo coa empresa concesionaria do servicio para tratar de conseguir mellores que redunden en máis investimentos para a rede de abastecemento do noso municipio durante os anos que dure esta prórroga. En resume, defendemos esta prórroga porque é necesaria para garantir a continuidade do servizo, porque así o avalan os informes técnicos e porque nos permitirá traballar con tempo e datos rigurosos para definir o futuro do servicio pensando no interese xeral. Moitas grazas. Señora señora Rivadulla. Señora San Pedro, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes a todos os que nos acompañan hoxe nesta sala, tamén os que nos están vendo pois a través do streaming. Ben, como se adiantou por aquí, temos sobre a mesa pois esta prórroga por 2 anos do contrato da xestión do Servicio Público de Abastecemento de Auga. Dende logo que todo o que se nos conta na teoría está moi ben. Tamén é certo que o contrato remata o 30 de xullo deste mes. Isto ven ao límite, non? Cando se di que, claro, que nos din os técnicos que é imposible sacar un contrato novo, claro que non é posible sacar un contrato novo destas características se non se fai pois cunha previsión bastante anticipada. Coñecemos, dende logo, todas as particularidades e mesmo as dificultades que plantexa pois poñer en marcha un contrato como este, uns pregos técnicos e administrativos destas características, e abogamos, efectivamente, pois porque é preciso facer esas auditorías, é preciso contar con información fidedigna sobre o estado actual das instalacións, e despois, pois, cando aparezan esos informes dos que se fala aquí, pois realizados en ese estudo tamén de económico-financiero que se fala no informe, pois entendo que é un estudo ese económico-financiero que ten que vir aquí ao Pleno, teremos que aprobalo. Entendemos tamén que todos esos informes nos dirán se hai que facer pois algún tipo de obra chegado o momento do novo contrato. Tamén terá que vir aquí un anteproxecto e haberá que aprobalo. Probablemente haya que facer pois obras tal e como digo. E, a partir de aí, pois, redactar eses pregos técnicos e licitar. Todo isto, pois, terá que estar finalizado, como se di, dentro de 2 anos, cando remate a prórroga e comezar, pois, con ese novo ciclo da auga. E, dende logo, será aí, señor Suárez Puerta, por suposto, cando estén todos esos informes, cando haberá que decidir cal é a xestión. Pero vostede di que a municipalización, porque
sempre que hai unha empresa polo medio hai un lucro, pois municipalice vostede tamén todos os servicios de festexos e así xa non se lucra ningunha empresa de nada do que se faga aquí neste Concello. Pero ben, señores do Goberno, teñen vostedes, dende logo, moitísimos deberes, permítanme que poña en dúbida pois ese compromiso para que dentro de 2 anos, tal e como van as cousas ata día de hoxe, este todo xa pois listo para comezar. Eu, dende logo, que confío plenamente na xestión dos técnicos, pero teño as miñas dúbidas pois desta vontade política que se ven demostrando nestes últimos 2 anos, porque vamos a todo o contrario. Nada sabemos dese famoso estudo da variante, que xa non era un compromiso coa oposición, sino que era un compromiso co propio goberno. Van alá 2 anos e hoxe vamos a preguntar ao final deste pleno tamén por ese tema. Temos solicitada tamén unha auditoría para empezar a poñer en marcha pois outro contrato importante para este Concello, como é o contrato do alumeado público. Tampouco sabemos se se comezou a dar algún paso nese sentido. Non sabemos nada tampouco dun estudo que pedimos no mes de setembro para o núcleo de Xenxides na parroquia de Oleiros. Creo que o alcalde falaba, non recordo naquele momento, si decía 6 meses, bueno, a maior brevidade, nada sabemos hoxe en día tampouco. Dende logo hai pois moitísimas cousas que se veñen pedido nestes 2 anos e que nada sabemos delas. Eu pídolles, dende logo, que traballen seriamente neste tema. O contrato da auga, o contrato do saneamento, son contratos moi importantes para a vida diaria e cotiada das veciñas e dos veciños. Dende logo, pois que vamos a votar a favor dunha prórroga que creemos pois xusta para poder traballar de xeito serio no futuro deste contrato. Tamén lles pido unha cousa, pídolle responsabilidade tamén ao Goberno en que dé contas de todos os pasos que se den pois en contratos de tal magnitud como este, non que veñan pois o último día, a última hora a decirnos que se o saneamento queda en precario e que si esta prórroga pois é necesaria para poder sacar todo o ciclo da auga a vez. De verdade, responsabilidade, por suposto, transparencia a hora de que a oposición este pois ao tanto de todas estas incidencias e de todo este desenrolo, como digo, de unha parte tan necesaria para a veciñanza como é pois o bo funcionamento e o bo estado do servicio da auga e o servicio do saneamento. Mais nada de momento. Moitas grazas, señora San Pedro. Ben, nada, simplemente indicarlle que dende logo non estamos traendo isto a última hora. É un trámite previo necesario para notificarlle a prórroga á concesionaria. Pero non xa levamos meses traballando nesa propia auditoría para que ese servizo de auga teñamos a información de como está toda a rede, saibamos, efectivamente, se temos que facer investimentos importantes no futuro ou non. Básicamente porque iso vai a redundar nun mellor servizo para a propia cidadanía, pero tamén vamos a saber, a coñecer de primeira man, se necesitamos facer investimentos e, por tanto, poñer máis cartos sobre un servizo esencial para a poboación, como estamos facendo dende este goberno, dende que chegamos. E quero lembrarlle que nos últimos anos este goberno municipal priorizou esas actuacións en materia de saneamento, de auga potable nas parroquias, que a día de hoxe hai moitísimas vivendas que carecen destes servizos esenciais. E iso é basicamente porque se priorizaban outros tipos de investimentos. Pero dende este goberno temos claro cales son as nosas prioridades. Os servizos básicos para a poboación, como auga e saneamento. Esos son fundamentais. E despois, permítame que lle diga que eu non teño ningún problema en facerlle unha prórroga maior a este tipo de concesións, sempre cando vai a redundar nun mellor servizo. O que non podemos é ir de maneira atropelada ou facer as cousas de maneira inconsciente, sen ver cal vai a ser a consecuencia, basicamente porque despois atoparémonos con cuestións como cando vostedes fixeron o contrato de iluminación. Lembrará que durante os 2 primeiros anos había fallos constantes. Por tanto, eu o que non quero é que en Ribeira haxa cortes continuos de auga, por exemplo. E se iso se para iso é necesario deternos, estudar ben a rede antes de tomar calquera decisión, pois é mellor deterse, facer as cousas ben con boa letra e despois sacalo en concesión. Non facer as cousas rápidas porque queremos sacalo rápido para dar un titular. Por tanto, agradezolle tamén a responsabilidade de votar a favor desta prórroga, que xa digo que é unha cuestión técnica para que os técnicos do Concello poden traballar tamén nunha redacción das concesións e dun modelo de xestión que despois decidiremos entre todos e todas de maneira responsable.
Vamos a pasar xa a votación deste punto número 4, que é a prórroga do contrato de xestión de abastecemento de auga. Votos a favor? Abstencións? Ben, queda aprobado entón por 20 votos a favor e unha abstención. Pasamos ao punto número 5, que é unha proposición presentada por Manuel Emilio Outeiral sobre as melloras na zona de Coroso. Ten vostede a palabra para a defensa da proposición. Gracias, señor alcalde. Vou a dar entonces lectura á exposición de motivos. A Praia de Coroso é un areal urbán máis importante e visitado do noso concello e leva moitos anos sendo merecente do distintivo da bandeira azul. Durante as últimas legislaturas do Partido Popular foi obxecto de importantes iniciativas que melloraron a accesibilidade e os servicios da praia, destacando a ampliación da zona peonil e do carril bici desde o paseo ao Paseo do Touro, desde o carril bici ao Paseo do Touro. A ampliación do paseo marítimo na contorna das Carolinas, chegando ata o Caramecheiro. O novo paseo marítimo que conecta coa praia de Riazor, o novo paseo marítimo do Río Grande, os novos paseos públicos, a renovación do parque biosaludable, a ampliación da pasarela ambiental ata os 3 metros, que antes era máis estreita, encheámola, a incorporación de máis de 300 metros de beirarrúas desde o camping hasta a Fenosa e a iluminación de todo o paseo marítimo. Todo isto provocou unha maior afluencia de visitantes, sen que durante os 2 anos de goberno tripartito seguiran con estas melloras, xa que non vimos ningunha iniciativa propia para mellorar a calidade da praia ou os seus servicios e accesos. Un dos proxectos máis necesarios no que estábamos a traballar o goberno do Partido Popular é a finalización das beirarrúas que conectan co lugar da Fenosa. Para poder incluir o proxecto na maioría das subvencións ou plans de obras públicas como POS ou necesario ter unha disponibilidade de terrenos. Trátase dunha cuestión na que as xestións realizadas non foron totalmente satisfactorias pola negativa dun único propietario, o que impideu a redacción final do proxecto e a súa inclusión no orzamento municipal, no POS da Diputación ou tamén unha das subvencións como acceso a lugares de interés turísticos. Non dubidamos que o goberno actual ten o mesmo interés que nós, que o noso grupo, en rematar esta infraestructura tan necesaria para mellorar a seguridade viaria e garantir tamén máis accesibilidade, pois é un lugar de entrada para todos aqueles que utilicen o transporte público e para os veciños da zona, para os que tan só sería necesario unha actuación na marxen dereita en dirección a Coroso. É por elo que o Grupo Popular presenta esta seguinte proposición e insta ao Goberno Municipal a que redacte un proxecto construtivo para negociar a cesión voluntaria dos terrenos necesarios para a construción das obras ou, no seu caso, a expropiación dos mesmos. Número 2. Unha vez realizada un trámite e conseguida a disponibilidade dos terrenos, proceder á súa inclusión no primeiro plan de obras que fose posible. Moitas gracias, máis nada de momento. Gracias, señor Pérez Outeiral. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, o Partido Popular presenta aquí unha serie de recoñecementos. O primeiro deles é que preferían cemento e plantar palmeiras e ver as rúas en palmeira, que se valga a redundancia, xa que, claro, se nos relata unha cantidad de obras que fixeron por distintos puntos de Ribeira, entre a que destaca, para min, o carril bici do Touro, que queda precisamente cerca de onde está vostede falando da Beira Rúa, di que precisamente por facer un carril no Touro, en resumidas contas, que aumentou o flujo de xente andando por Palmeira. Isto é unha cousa que non termino de entender, nin igual me pode explicar despois. Despois se falaba de que era un proceso moi necesario. O proxecto pode ser totalmente necesario, pero non existe. Fun falar cos técnicos, Enxeñería Municipal, non sabe nada desto, nin urbanismo, ninguén ten ningún tipo de plano, nin nada debuxado de por onde van as aceras, ou polo menos eles non mo superan dar. Non sei, igual vostede ten un plano que o fixo vostede, non descoñezo, pero desde logo os técnicos municipales non mo superan dar. Así como despois tamén vostede di que para meter unha obra no PROS compre ter disponibilidade dos terreos, cousa sorprendente porque o di respecto desta, precisamente di que temos que tener disponibilidade dela para poder metela nun POS, pero vostedes no POS deste ano xa solicitaban.
Por lo tanto, ou neste pos solicitaban unha obra que tiñan coñecemento que non se podía facer, que pode ser o caso, que meteron para quedar ben cos veciños de Palmeira e decir solicitamos isto, aínda que superan que non se podía facer, ou tiñan intención de que se aprobara unha obra que non se podía levar a cabo, para que, non sei, para enredar un pouco ou por eso, campaña de marketing pura e dura. Ademais, din que as xestións non foron satisfactorias, xa que un veciño dixo que non, cos veciños que falei, dixeronme que a línea os chamou e non sabían nada. Ademais, tamén sorprende, porque, bueno, un veciño dixo que non, pero o resto, por que non se fixeron os acordos para ir obtendo todas esas cesións ou adquirindo todas esas parcelas que non se fixeron, ou para iniciar o procedimento de expropiación? Nada desto se fixo, o sea, realmente non se fixo nada, pero como un dixo que non, temos que creer e temos que decir que fixeron algo. Non, isto é como eso, como propoñer que se municipalice o servicio de festexo, sí, vamos a saclar a plaza de Gaiteiro. Recoñecen, ademais, aquí, eso, o fracaso, pois, mire, a última vez que se fixeron esas aceras foi no ano 2015, en torno a 49.000 euros que viñeron por fondos FEDER e da Xunta. Aquí en Ribeira, como despois lle van a expoñer tamén a plataforma de sanidade, a Xunta brilla pola súa ausencia e se aparece para retirar fondos, non para poñelos. Por lo tanto, xa sabemos que non van a terminar a calle, pois moi cerca de aí acaban de retirar 12 millóns de euros. E, ademais, tamén propón que se premia quen non cumpre, porque di que solo e exclusivamente se faga polo lado esquerdo da rúa, pois entendo que son os que retranquearon. Todos os que non retranquearon e, por tanto, non cumpren, a esos vámonos deixar. Eso sí, os que se portaron ben, cumpriron ca normativa, a esos son os que temos que poñer unha obra na porta da casa, que de todas formas, digo, me parece unha obra correcta, e ter aceras me parece máis importante que moitas das obras que fixeron vostedes. Por lo tanto, nós o que facemos é unha emenda e solicitamos que se redacte un proxecto, porque se non hai proxecto ou os técnicos do Concello non teñen coñecemento dese proxecto, é difícil que se poda facer unha expropiación ou unha compra ou o que sea. E, polo tanto, unha vez este feito ese proxecto, se negocie a cesión dos terreos. Polo tanto, sentindo moito, e ainda estando de acordo ca necesidade de que se fagan esas aceras, non vou votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Suárez, quen do Partido Avance Independente, ten a palabra a señora Redondo. Hola, boas tardes, noites a todos e a todas. Señor Outeiral, bueno, en primeiro lugar, queremos valorar desde o Partido Avance Independiente a súa aportación ao pleno. Si é ben certo que hai esa necesidade, os veciños de Palmeira, como son eu, ou como a Beba ou a Antía, somos conscientes desa necesidade que hai de ter aceras, pero, bueno, recórdolle que hasta aí tamén, 20 meses estuvo vostede aquí no meu sitio, e nunca tuvo esa afán por ejecutar esa obra, como dicía o señor Suárez Puerta, e os veciños e os viandantes siguen sendo os mesmos afectados que hai 2 anos, incluso, bueno, agora algo máis. No obstante, entendemos que a día de hoxe estamos aquí para sumar entre todos e non poñer obstáculos. Considero que para gobernar Ribeira temos que ir todos da man, non por libre. Por eso presentamos unha emenda de sustitución a cal consideramos moito máis realista e viable para todos. Ademais, creemos que debemos de ser honestos cos veciños e unha vez que eses terreos estén cedidos podemos valorar con rigor e con transparencia os plazos nas posibilidades que se poderán facer as execucións reales para realizar esa obra, tendo un proxecto na man e non falando así palabras ao aire. Máis nada, moitas gracias. Señora Redondo, quen do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Ola, boas tardes. Gracias, señor alcalde, concelleiras, concelleiros, veciñanza de Ribeira. O BNG votará a favor da emenda de sustitución que consiste en realizar un proxecto técnico de construción de beirarrúa, condicionado a que se poida contar coa cesión voluntaria dos terreos por parte dos e das titulares das fincas afectadas. A continuación, damos a explicación dos motivos. Entendemos que é unha actuación necesaria para a mellora da seguridade vial e a accesibilidade da zona. Zona que durante décadas do goberno do PP en Ribeira non foron quen de resolver. Cuestións tan básicas como a disponibilidade dos terreos e priorizar a execución destas beirarrúas.
A estrada de Coroso e a súa paralela pola que desviaron a circulación dos vehículos son o exemplo da falta de proxecto mantemento causadas das insuficientes xestións a favor da veciñanza e provocada polos proxectos faraónicos nos que dilapidaron os cartos, deixando sin atender as demandas reais da veciñanza. Hai que dicilo con claridade, existen incluso zonas máis poboadas que esta que a día de hoxe, según carecendo de beirarrúas e de outros servicios básicos, isto débese a que durante os anos se destinaron millóns e millóns de euros á actuación que non sempre respondían ás necesidades da cidadanía. Fronte a este modelo, dende o Goberno local estamos traballando para reforzar aquelas actuacións que realmente non nos demanda a poboación, que tamén para mellorar servicios esenciais como a dotación de agua potable, o saneamento e as pavimentacións. Tal e como informou o alcalde en algunha ocasión, nestes 2 anos investíronse 5,5 millóns de euros nas parroquias do municipio. Investimentos que beneficiaron a centos de persoas que agora dispoñen de servicios básicos que levaban moito tempo reclamando. Somos conscientes de que non podemos facer todo ao mesmo tempo, pero estamos moi satisfeitos de poder avanzar, sabendo que os cartos de veciñanza se destinan ás prioridades que realmente demanda a sociedade ribeirense. Polo tanto, conscientes desta necesidade, pero tamén que os recursos públicos son limitados, imos votar a favor da emenda proposta. Grazas. Betanzos, quenda de réplica, señor Pérez Outeiral, ten a palabra. Moitas gracias por o apoio dos que van a votar que sí a esta moción. Vamos a ver, todo o mundo sabemos, aquí eu penso que todos sabemos que para facer esa obra que os veciños teñen que estar todos de acordo. Se non están de acordo por un veciño solamente que non estea de acordo, non se pode solicitar ninguna obra ao POS. Eso penso que todo o mundo o sabemos. Entón, non é claro que non había proxecto feito, pero sí hai un traballo feito. Hai un traballo feito, porque fixen eu o traballo este. Este traballo fixen eu. É certo que di usted, señor Suárez Puerta, é certo. En 2015 fixaron unhas aceras, fixamos unhas aceras, non sei se fon, eu puxen 300 metros aí, pero máis ou menos, non sei se serán 300, 200, por aí. Quixemos continuar con eles no ano 2017. Entón, eu puxeme a falar con todos os veciños. E, ademais, teño aquí o nombre dos veciños que cederon, de todos os que cederon, e todos estaban de acordo, non sendo un veciño. Ese veciño que aparte deso, pois estuvo me engañando, aquí teño os whatsapps do veciño, que sí, non, teño todo, eu teño todo. Dese veciño, non, veciña, mellor dito, é unha veciña, iba a vir, e ainda estou esperando por ela ahora. Resulta que os cartos desta obra foron para outro sitio, porque non veu. Entón non podemos facer un proxecto, porque ela non veu. De todas maneiras, eu dixo a usted agora, porque ao mellor a usted esa veciña pode convencerla, igual a pode convencer, porque é unha interventora do seu partido. Entón, igual usted a pode convencer. Entón, bueno, por eso lle digo que se quer usted algo que lle axude, eu teño aquí os nombres de todos a xente que me dixo que sí. Ela dixo que non, pero bueno, ese é o que hai. Non lle digo nada máis, moitas gracias a todos os que apoyaron esta iniciativa. Nada máis, espero que se aproba non caia en saco roto como lle pasou aos columbarios, porque tampouco non sei nada deles. Moitas gracias, e nada máis. Grazas, señor Pérez Outeiral. Ben, simplemente unha cuestión de decoro, non? Coido que non é relevante ou non se debería dar información pública de certas persoas que teñen todo o seu dereito, que teñen todo o dereito do mundo a negarse a cederlle parcelas ao Concello. Teñen todo o dereito do mundo. Outra cousa é que o Concello queira iniciar un procedimento de expropiación. Pero creo que non deberían facer esas informacións de maneira pública, basicamente porque o que tratan é de denigrar a unha persoa que pertence a un partido que non é o seu. Creo que temos que ter cuidado con esas cuestións, basicamente porque non debemos, dende a Corporación Municipal,
sinalar a unha persoa en concreto porque non se faga un proxecto. Vostedes estiveron aquí gobernando case 40 anos. É dicir, nese tempo creo que era máis que suficiente para poder iniciar algún procedimento de expropiación. Se vostedes consideraban necesario esas beiras rúas, eu creo que son necesarias, creo que é importante que a xente teña por onde camiñar de maneira segura, pero tamén non podemos denigrar a unha persoa que está en todo o dereito do mundo a negarse a que o Concello a cederlle unha parcela ao Concello de Ribeira. Por tanto, tamén hai unha cuestión, perdón, señor Pérez Outeiral, tamén hai unha cuestión que, na súa propia moción deixa caer, que nós non fixamos investimentos nin melloras para a zona de Coroso ou de Palmeira. Creo que iso é falso. Creo que iso é falso porque estamos facendo moitos investimentos na parroquia de Palmeira, ascenden a máis de, creo lembrar, a máis de 600.000 euros, está a información na página web para vela, e, por tanto, estamos facendo melloras en servizos básicos, como ben lle dicían outros grupos, e non é certo que non esteamos facendo melloras na parroquia de Palmeira. Simplemente, como cuestión anecdótica, que tamén vexo que pon aquí na súa moción, que o Concello, o Areal de Coroso, levaba anos coa bandeira azul. Ben, agora non ten a bandeira azul, pero ten un distintivo que dá unha administración pública como é o Ministerio de Turismo. Ten o diploma ou o recoñecemento de Sistema Integral de Calidade Turística en Destino. E, por tanto, creo que tamén é un distintivo moi bo para que unha praia tan concorrida como a de Coroso poida fachendear dese recoñecemento. E, ademais, ten a praia de Coroso, igual que as praias que están vixiadas no Concello de Ribeira, servizo de socorrismo dentro do día 15 de xuño. Cuestión que é importante, máis alá de calquera tipo de recoñecemento, basicamente porque a seguranza das persoas que ali se bañan é a nosa prioridade e debe ser o primeiro que debamos traballar. En todo caso, ven que lle facemos unha emenda de sustitución, porque sí consideramos que é necesario esa beira rúa, pero non vemos que sexa nos termos que vostede nos redacta aquí. Por tanto, vamos pasar a votación desta proposición, perdón, primeiro da emenda, presentada polo BNG, PBI e PSOE. Votos a favor da emenda. Aprobada por unanimidade. Moitísimas grazas. Pasamos, entón, ao punto número 6, que é unha proposición presentada por dona Isabel Barreiro Rego sobre melloras en Deán Pequeno. Ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boas noites a todos e a todas as persoas que nos acompañan hoxe aquí neste pleno, veciños e veciñas da Avenida do Ferrol e de Deán Pequeno e aqueles que nos están vendo desde streaming. Nos últimos tempos, a rúa de Deán Pequeno e a súa conexión coa Avenida de Ferrol veñen sufrindo unha serie de problemas recorrentes que afectan directamente á mobilidade, á seguridade viaria e á calidade de vida da veciñanza dali. Un dos principais problemas é o colapso de tráfico provocado por a dificultade que teñen os camións de grandes dimensións para incorporarse á Avenida de Ferrol dende Deán Pequeno, situación que ocasiona retencións importantes tanto de entrada como de saída da cidade. Esta problemática repítese de maneira habitual, mesmo con episodios recollidos recentemente pola prensa. Véxase a Voz de Galicia, un camión averiado multiplica o caos diario de tráfico para entrar en Ribeira. Ademais, a rúa de Deán Pequeno presenta un estado de urbanización incompleto, sen berrarúas adecuadas, nin delimitación clara para a circulación peonil e de vehículos. Isto súmase á falta de espacios de aparcamento nunha zona na que se concentran servicios municipais, como poden ser o Centro de Información á Muller, e servicios sociais. Eu sei no de boa man porque cando fun concelleira de servicios sociais fixen xestións para poder acometer melloras no entorno e, a verdade é que foron longas e tediosas e non me dou tempo a facelas. Polo cal, eu penso que todos os veciños e veciñas que requiren o acceso a todos esos servicios municipais van a agradecer e van a acoller de moi bo agrado esta iniciativa. Compre destacar tamén que actualmente en Ribeira a ausencia de planificación e de alternativas de circulación durante a execución das obras que penso que sufrimos todos a diario
provoca cortes simultáneos en varias rúas, sen itinerarios alternativos, dificultando o tránsito e levando incluso a que moitos cidadáns se vexan na obriga de desprazarse a outros concellos para realizar compras ou xestións ante a imposibilidade de aparcar ou circular con normalidade polo casco urbano de Ribeira. E non o digo eu, o din moitos veciños que me escribiron. Porque, mire, facendo un pequeniño mapa de calles cortadas nas últimas semanas, Miguel Rodríguez Bautista, por esa obra, Otero Pedrallo, cerrada, Mariño de Ribeira, onde están os xulgados, tamén cortada, Romero Ortiz cortada sine die, non sabemos por que estas calles, así, de boto pronto, o que lle podo decir, Avenida da Constitución e a Rúa das Avesadas, todas cortadas ao mesmo tempo. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta ao Pleno da Corporación a seguinte proposta. Primeiro, adquirir o terreo en esquina, segundo o mapa anexo, para facilitar a incorporación e manobra dos camións e vehículos pesados de dedán pequeno cara á Avenida de Ferrol, co obxectivo de reducir os colapsos recorrentes nesta intersección e gañar así un espacio público que aporte seguridade viaria. 2. Completar a urbanización de Deán Pequeno, coa construción de beirarrúas a ambos lados da calzada, garantindo a seguridade de peóns e mellorando a accesibilidade aos servicios públicos e vivendas da zona. 3. Habilitar aparcamentos en batería na liña dos existentes e beirarrúas a ambos lados, onde sexa posible, empregando para elo espacios disponibles como o terreo existente xunto ao edificio da Praza 8 de Marzo e incrementando así a oferta de estacionamento nunha zona moi demandada. 4. Solicitar á Deputación da Coruña o cambio de titularidade da estrada CP 309, alo menos no tramo coa finalidade de que pase a ser de competencia municipal, no tramo urbano, permitindo unha xestión máis directa, máis eficiente e adaptada ás necesidades da veciñanza. E 5. Mellorar a planificación e coordinación das obras urbanas garantindo a apertura de vías alternativas viables durante os traballos, evitando que se corten de forma simultánea rúas principais e anexas que impidan a circulación mínima polo casco urbano. E para, se teño un pouco de tempo, pois, como fixen un pequeno mapa, sería os puntos que queremos, non sei se se ve desde aquí o mapa, aquí estaría servicios sociales, a esquina que queremos adquirir sería esta esquina, donde se farían aparcamentos en batería nas liñas dos xa existentes, ampliando a zona de aparcamento que hai, sería no lado de servicios sociais, e logo a CP, saben que é bastante longa, e dá salida a outra zona da Avenida da Coruña, pero podríase valorar comprar a zona, cambio de titularidade da zona urbano. Vale, entendeuse, é que me está vostede cortendo, señor alcalde, entón quero apurar. Pois nada, moitas gracias. Grazas. Señor Suárez Puerta, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, di nos últimos tempos, e como empeza a súa proposición, 2020 son os últimos tempos, digo, porque se nos vamos á Voz de Galicia tamén, encontramos que hai unha noticia que chequeo a Avenida de Ferrol, unha arteria de Ribeira con pouca capacidade para tanto tránsito. 2020, vostedes no goberno. Al entrar a la capital Barbanza, desde la C550 llama la atención que el acceso sea una carretera justa de amplitud y con una sucesión de curvas pronunciadas. Sin duda es una arteria con escasa capacidad para el tránsito que soporta. Ni en el 20, ni en el 21, ni en el 22, ni en la mitad del 23, con ustedes en el gobierno, hubo ninguna proposta ni nada polo estilo. Ben, vostede propón adquirir unha esquina que, o mapas tamén, pero podía tamén, hai outros mapas, mira o catastro, por exemplo, de tipo urbán, e o Pexón, tamén é outro mapa. No Pexón está catalogada, e ademais hai unha carretera marcada. Que quere decir isto? Que nos vamos a encontrar ca mesma situación que fixeron vostedes en Carreira. Porque para facer isto que vostedes propoñen hai que facer unha modificación puntual. Porque onde están as carreteras son carreteras e onde están as casas son casas. Vostedes están intentando facer unha estrada por onde hai unha casa. Eso é así. Ademais, están recurrindo no mesmo punto exactamente, porque ademais tamén é da Diputación, como no caso de Carreira. E, polo tanto, cando isto suceda, a Diputación vai dicir exactamente o mismo, que hai que facer unha modificación do Pexón. Polo tanto, isto, en principio, xa poderíamos adquirir a finca, pero non tería a finalidade que vostede quere facer.
Despois, di que fan falta completar, pois eu por ali pasei e por ali hai aceras por todos os lados. Donde fan falta completar, teríamos que explicar vostede porque hai aceras, ademais incluso no seu mapa salen. Por lo tanto, non sei que aceras quere completar. Despois, habilitar aparcamentos, están retranqueados, e, bueno, o que quere, entendo ahora que explicou, é botarse máis para atrás, e entonces, donde quede ese hueco facer aparcamentos, creo que un pouco é o que nos veo a decir ahora. Bueno, os aparcamentos se poderían facer, aínda que, bueno, o coste que ten de adquirir unha parcela urbana para facer un disuasorio non é moi lógico, polo tanto, vostedes incluso alquilaban esas parcelas, non as adquirían. Despois di que se solicita a Diputación o cambio de titularidade. Mire, o cambio de titularidade se fixo exactamente na Rúa de Ferrol. É unha auténtica ruína manter esa estrada. En breve vamos a ter que traer aquí unha serie de obras que se van a ter que votar. Entre elas está o arranxo desa estrada, ten un coste parcial, xa non vou decir o que é total, enorme, pero é unha auténtica barbaridade o que costaría facer toda esa estrada de arriba a baixo. De feito, incluso, cando era da propia Xunta, se fixo a mitad, non se fixo completa. Por lo tanto, vostedes piden imposibles sendo conscientes de que piden imposibles. De verdad, máis alá de eso, de traer xente e querer dicirlle, mira, vouche facer isto, cando sabe que é imposible, debería ter coñecemento, non termino de entender. E despois mellorar, porque ademais se aproveita, como de costumbre, fala do divino, do humano, xa que estamos falando de EDEAN, acabamos falando de todas as obras de Ribeira, porque mezcla todo, porque todo entra no mesmo saco. A verdade, mire, despois, todas as obras son súas, son herdanza, eu non termino de entender. Vostedes saben que as obras, en moitos casos, teñen uns plazos de execución que veñen dados pola Unión Europea, se non se fan nese plazo, hai que devolver os cartos. Sin embargo, queren que non se fagan ou queren que se fagan. Non se terminan de aclarar. Si se fan, son herdanza. Pero se hai un atasco, é mala planificación. Por favor, seriedade. Nada máis. Moitas gracias. Suárez, señor Mariño, ten a palabra. Señora Barreiro, antes de responderle me va a permitir que me refiera aquí a mi compañero de izquierda porque son las 20:54 y estamos aún sin cenar. Pero bueno, hoy no es un buen día para mi compañero porque no estamos hablando de Soto de Real, sino estamos hablando de la Avenida de Ferrol. Pero mire usted, señora Barreiro, la cantante Chenoa decía hace tiempo una canción preciosa que decía que algo así como cuando tú vas, yo vengo de allí. Pues vengo a decirle que ya estamos en eso, señora Barreiro. Me habla usted de los problemas de EDEAN, como sabe usted y ha dicho, de forma bien clarificada. Usted fue consellera de Servicios Sociales, usted circulaba por esa zona, andaba por esa zona y era consciente de esos problemas. Por lo tanto, esos problemas circulatorios, de aparcamiento, etcétera, etcétera, no han aparecido ahora por arte de móviles, podríamos decir. Señora Barreiro, en este tiempo los técnicos de servicios sociales y vecinos de la zona, claro que me han recordado esta problemática, incluso la dificultad para aparcar. Usted ha dicho que ha tenido 4 años de consellera de servicios sociales. Nosotros hemos estado 2 de gobierno y ya hemos puesto a disposición de todos los vecinos y todos los usuarios que se acercan al Departamento de Servicios Sociales de una parcela que hace poco se ha decentado de mejor manera y es un buen acierto y nosotros en 2 años, ya le he dicho, hemos por lo menos puesto a disposición de todos ese aparcamiento. Gestionado desde el Gobierno y desde esta concejalía. Me habla usted también de la esquina de la avenida de Ferrol para facilitar la maniobra de los camiones. Es bien cierto que la noticia a la que usted se refiere, pues mi compañera de la derecha, doña Herminia, y un servidor, pues estábamos precisamente en ese momento allí atascados. Pero también le digo que tanto el alcalde como el teniente alcalde somos conscientes de eso y estábamos con ese tema también. Esa adquisición, después de los temas que mi compañero de izquierda le indicaba, me parece interesante. Es más, yo le diría que ahí yo iría más, buscaría facilitar el giro de esos camiones y también buscaría la manera ahí, pegado al edificio, de buscar unas plazas de aparcamiento. ¿Por qué digo unas plazas de aparcamiento?
pues a lo mejor digo 4 plazas de aparcamiento que son las que están enfrente en esa intersección, en la avenida de Ferrol subiendo, que provocan un estrechamiento de la acera. Como sabe usted, hay unos locales arriba en la rotonda que muchos jóvenes pues van subiendo por la avenida de Ferrol y ahí, con ese estrechamiento, con esos coches aparcados, pues hacen que muchos jóvenes pues transiten por la carretera. Con lo cual, podríamos buscar un aparcamiento en esa parcela y ampliar la acera de ese lado de la avenida de Ferrol, con lo cual facilitaríamos mejor la subida de cualquier peatón. También le participo, sin dar más detalles, pero usted puede imaginárselo, que yo sé que usted se puede imaginar, en esa zona donde estamos hablando hay una parcela interesante que, de llegar a buen término, también sería, este Gobierno también trabajará sobre ella, sabe por dónde voy, ¿no? Me gusta que usted y yo coincidamos. Y por esa parcela, si coincidimos en el pensamiento, pues el alcalde también está, y tanto el alcalde como un servidor, buscando también que esa parcela pueda ser habilitada para aparcamiento, con lo cual también está muy cerca del núcleo urbano y facilitaría las cosas. Difiero con usted en un punto ahí de la moción, porque no vamos a coincidir plenamente en todo. La moción le podría decir que por nosotros, por el Partido Avance Independiente, estaríamos dispuestos a aprobarla, pero usted entenderá que el punto 4, solicitar a Diputación da Coruña o cambio de titularidade da estrada CP 7309, ao menos o do tramo urbano coa finalidade de que pase a ser de competencia municipal, permitindo unha xestión directa máis eficiente e adaptada ás necesidades da veciñanza. En este momento usted sabe lo que se aprobó en plenos pasados, los planes que se aprobaron, no estamos en disposición, desde luego desde el Partido Avance Independiente, por asumir más cargas a nuestros vecinos y vecinas de Ribeira. Por lo tanto, no estamos por la labor de adquirir más viales para costearlo después, ese mantenimiento, el concello. Por lo tanto, yo le plantearía a usted, por lo menos desde nuestro grupo, estaríamos dispuestos a votar a favor de su moción si usted deja sobre la mesa ese punto 4. Gracias, señor Mariño. Y sobre todo, si lo deja ahí, pues no habría ningún problema para que votáramos a favor. Por lo tanto, nada más. Muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Quen da do Bloque Nacionalista Galego, señor Vidal, ten a palabra. Moitas grazas, boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, é dicir que a Rúa Romero Ortiz non é sine die, non ten data de apertura, está aberta dende o venres. O compromiso era antes de xullo. Sí, así que vaya con outros contos. Dende o BNG queremos deixar claro que compartimos a preocupación por mellorar a seguridade viaria e as condicións de vida da veciñanza. Pero claro, temos claro que hai un problema tanto para os habitantes de Ribeira que acceden á cidade como tamén para os habitantes de Deán. Pero o problema real non é a dificultade de incorporación á ida de Ferrol que existe, senón a existencia dunha industria e cun tráfico pesado en un espazo urbano e residencial, cando lóxico sería que estivera situada nun polígono industrial. Malia disto, a proposta do PP céntrase en mercar un terreo co custo que iso supón para as arcas municipais, para o conxunto de veciñanzas e garantir que esa medida vai a resolver de verdade a situación, xa que o problema de fondo que continuaría presente. Resulta además rechamante, sendo a ADP 7309 titularidade provincial, eu creo que tamén o Partido Popular debería presentar na Deputación, no organismo provincial, unha proposta de que tamén a Deputación se fixera a cargo desas obras nesa esquina que vostede plantexaba. Digo iso da Deputación para ter en conta por unha cousa sole que, como falaba o portavoz do PSOE, pode pasar o que pasou na famosa curva da Muiñeira. Facer un plan que era para suavizar a curva, totalmente a favor, pero que non contaba cos permisos axeitados da Deputación. Entón, non se pudo realizar o proxecto. E, aparte, comprando inmobles aos veciños cun precio bastante caro e mentíndolle tamén aos veciños porque realmente pedíanse uns metros que ao final non eran os que se iban a executar. Tamén na moción fala vostede do aparcamento nesa zona.
é que, bueno, hai uns meses a Brigada de Obra condicionou un aparcamento para todas as persoas residentes da zona, para os usuarios de servicios sociais e do Centro de Información á Muller. Temos claro que sempre íbamos a apoiar iniciativas que redunden nun beneficio da veciñanza, mas neste caso a súa proposta do grupo da oposición, provocaría un novo problema. Fixaría de maneira permanente o tráfico de camións, o que afectaría negativamente tanto a persoas que viven na contorna, porque sí que é un problema real, e así non lo teñen comunicado, e tamén o conxunto do tráfico urbano. E, por outra banda, implicaría un gasto para o Concello sen saber se poderíamos actuar na estrada por non ser de titularidade municipal. Moitas grazas. Gracias, señor Vidal. Quenda de réplica, señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, imos por partes. En primeiro lugar, isto é unha petición veciñal. Eu, como concelleira, a miña obligación é traer unha petición veciñal que veciños da zona me trasladaban e me trasladan hoxe en día. Vostedes están traballando, non me veñan con el y tú más, porque con eso non solventamos os problemas que teñen os veciños e veciñas de Ribeira, nin cubrimos as necesidades que nos expoñen diariamente, porque se me veñen con el y tú más, eu levanto e voume, porque eu traio unha proposta aquí que non debiera suscitar absolutamente ningunha suspicacia e debería ser aprobada por unanimidade. E, señor Suárez Puerta, vostede está moi preocupado pola legalidade, mirará moito o pensión, que tamén o miramos nós. Dígolle que eu controlo igual máis que vostede do que é o Plan General de Urbanismo. Seguramente, seguramente. Pero non lle falo nin con esa displicencia que fala usted, que se dirixe a min e ao grupo do Partido Popular, e falolle con respeto, e lle digo que vostede, xa que está tan preocupado pola legalidade, non houvese gastado 120.000 euros sin consignación presupuestaria como gastou. Que ao mellor con esos 120.000 euros poderíamos comprar esa finca e facer esas melloras para os veciños e veciñas de Ribeira. E o señor Mariño, moitísimas gracias pola súa postura. Eu non teño ningún problema en quitar ese punto número 4. Tamén lle digo que eu fun concelleira de Servicios Sociales 2 anos, non 4, 2. Os outros 2 foi a miña compañeira Daguiño tamén. E, mire, vostede leva aquí desde 2015, señor Mariño, e outros compañeros da corporación. Eu non estaba aquí. Eu acabo de chegar, son unha recién chegada. Igual teñe máis responsabilidade calquera dos que están aquí, empezando tamén polo señor alcalde, que ademais vive aí, e para condicionar esta zona. Entonces, non entendo a que ven todas estas suspicacias. E mire, señor Vidal, vostedes teñen a responsabilidade de gobernar. Están gobernando na Diputación co PSOE. Pídao vostede ali, que están gobernando. Por que o ten que pedir o grupo municipal? Poden pedilo vostedes ali, están gobernando ali. Que non entendo este e tú más. Bueno, pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Pode, ten un minuto. Que comentarios, señor Reiriz, que comentarios? No, non estamos nesa cuestión. Veide a palabra por unha cuestión de orde. Que cuestión de orde é? Aquí, no, señor Reiriz, non ten a palabra por iso. Se era unha cuestión de orde, era unha cuestión de orde. Non era para aclarar ninguna outra situación. Ninguna, non. Iso non é unha cuestión de orde. Unha cuestión de orde basease no regulamento. Ou algunha interpelación directa que lle puderan facer a vostede. E non é o caso. Non é o caso. Entón, non é o caso. Non é o caso, señor Reiriz. No, perdón. Non é o caso. Ninguén lle dixo, nin lle chamou a vostede mentireiro. No. Por tanto, non. Simplemente dixeron unha cuestión que pasou na parroquia de Carreira con el. Non pode aclararlo vostede. Perfecto. Ben, señora Barreiro, con respecto a esta proposta, nada, simplemente dicir que non está levantando suspicacias, simplemente que, bueno, nalgúns grupos o que lle veñen a comentar é que os problemas que pode ocasionar, por exemplo,
solicitarlle á Deputación da Coruña o cambio de titularidade dunha estrada de máis de 2,2 kilómetros, pois pode supoñer un problema de mantemento evidente para as arcas do Concello tal e como están hoxe en día, non? Basicamente porque xa temos que tamén asumir o coste de mantemento non só de todas as vías de titularidade municipal, senón tamén de outras moitas que lle poño 2 ou 3 exemplos que vostede verá con claridade e calquera persoa tamén que nos estea vendo vai no ver con moita claridade. O Concello de Ribeira hai uns anos asumiu a titularidade da Avenida de Ferrol, unha avenida principal pola que pasan centos, e creo que miles de vehículos diariamente, e que, por tanto, temos que asumir un mantemento moi grande desa infraestructura. Ou, por exemplo, a Avenida Buenos Aires, que dá acceso a Corrubedo e ao Faro de Corrubedo. Tamén sabemos que é inmensa. Non podemos seguir asumindo novas vías de titularidade, neste caso provincial, porque senón os cartos que hai no Concello non darían nin para manter as que temos agora mesmo da nosa propia titularidade, non? É simplemente, bueno, indicarlle, non, que hai un grupo que lle propón a retirada do punto número 4, non sei se vostede o acepta. Sí, alcalde, eu sin problema retiramos ese punto e votamos o resto tal e como están. Perfecto. Pois, entón, nada, pasaríamos a votar a proposta sobre as melloras en Deán Pequeno, retirando da votación ese punto número 4, quedando tal cal o resto. Votos a favor? Ben, abstencións? Votos en contra? Ben, pois queda entón aprobado por 15 votos a favor e os demais en contra. Pasamos ao punto número 7, que é unha proposición presentada por Francisco Suárez Cuarta Colomer para a declaración da cetrería como ben de interese cultural en Galiza. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, o Grupo Municipal Socialista de Ribeira presenta esta moción co objetivo de promover a incoación do expediente para a declaración da cetrería como ben de interés cultural en Galicia, en coherencia con o noso compromiso coa protección do patrimonio cultural, coa defensa das tradicións e coa apoio ás prácticas que contribuyen á conservación da biodiversidade. A cetrería, definida como un arte ancestral de adestrar aves rapaces para a caza en liberdade, ten máis de 5.000 anos de historia, documentada e está recoñecida pola UNESCO como Patrimonio Cultural Inmaterial da Humanidade dende o ano 2010. España, como país asinante desa convención, adquiriu o compromiso de presentar e promover esta práctica tradicional. Este recoñecemento internacional traduciuse xa en declaracións de bens de interese cultural en comunidades como Castela e León, Andalucía, Madrid, Extremadura ou Castela-La Mancha. Está en trámite noutras, porén, en Galicia carece aínda deste recoñecemento, maila contar con un número relevante de practicantes e con unha tradición que compre poñer en valor. A cetrería non só ten un importante valor histórico e artístico, recolleito en obras medievais, literatura clásica e iconografía tradicional, senón que tamén contribúe activamente á conservación das especies e á protección do medio mediante técnicas de cría en captividade e accións de control biolóxico. Así mesmo, esta práctica é empregada en contextos como o control de fauna en aeropuertos ou zonas sensibles, o que reforza o seu carácter útil e contemporáneo. No caso galego, a práctica mantense viva gracias á labor de asociacións como a Asociación Galega de Cetrería e a Asociación Española de Cetrería e Conservación de Aves Rapaces, a ECA, que veñen impulsando esta proposta con vontade de garantir a continuidade dunha actividade selectiva respetuosa co medio e transmisora de valores como a constancia, o respeto e o cuidado da natureza. A Lei 5/2016 do Patrimonio de Cultura de Galicia establece que os bens que formen parte do patrimonio cultural deben ser identificados, protegidos, conservados, promovidos e transmitidos ás xeracións futuras. Neste sentido, entendemos que a declaración da cetrería como BIC suporía un paso necesario para asegurar a súa continuidade en Galicia, coa posibilidade de promover actividades educativas, culturais e interese turístico vinculadas a elas e tamén no noso Concello. Por elo, solicitamos que o Pleno do Concello de Ribeira aprobe esta proposta e se proceda a instar a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia a incoar o expediente necesario para a declaración da cetrería como ben de interese cultural en Galicia, comprometerse no ámbito das competencias municipais a apoiar e fomentar as actividades de divulgación e promoción cultural vinculadas á cetrería como parte do patrimonio material vivo da nosa comunidade e dar traslado desta moción á Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia, a Sociedade Galega de Cetrería e a Asociación Española de Cetrería e Conservación de Aves Rapaces, a ECA. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez. Quen da dos grupos que desexen intervir? Señor Abraldes, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todos. Dende o Partido Barbanza Independente vamos a votar a favor desta moción. Si a cetrería é reconocida en España como de interés cultural na UNESCO desde 2010 por varias comunidades, pois tamén Galicia ten que estar en esas.
En ámbito municipal tamén votamos de menos esta iniciativa que se facía en Ribeira antiguamente, tanto de vuelo, de caza nos boreales, halcóns peregrinos e azores. Dar traslado a todas as competencias que están na moción que necesita a cetrería. Todos sabemos que estas aves rapaces son moi importantes para os aeropuertos para espantar esa clase de pásaros que poden ter problemas en eses motores, porque a día de hoxe ainda sigue habendo eses problemas para facer esas paradas de emergencia, por iso son vitales eses pásaros para espantalos. Dentro do Partido Balance Independiente vamos a votar a favor. Nada máis e gracias. Grazas. Quen do Bloque Nacionalista Galego, señor Alberte, ten a palabra. Grazas, alcalde, moi boa noite a todos e a todas. Recoñecemos o valor histórico e a importancia global que ten a cetrería, non, para máis se é nomeada pois, a través da UNESCO. Valoramos tamén o traballo que fan as asociacións, esa contribución tamén para a conservación, por suposto, mas, non obstante, pois, gustaríanos remarcar no Bloque Nacionalista Galego pois, certos matices non, sobre iso que falamos do BIC. Para comezar, pois, esa ausencia dunha tradición histórica, unha tradición cultural significativa en Galiza. Non é o mesmo que a cetrería teña un recoñecemento global a que o teña a nivel local, non? Estamos falando pois que queremos instalalo en Galiza, co cal tenemos que ver pois iso ten realmente unha tradición arraigada, non? Comprendemos, obviamente, pois que Castela e León, que Andalucía, non? Pois teñen as súas propias particularidades, as súas propias tradicións históricas e que, obviamente, pois a cetrería pois estea instalada, non? En Galiza realmente hai evidencias non sólidas pois, de que iso sexa realmente identitario, de que pase de xeración a xeración, non? Que sea unha tradición popular como para establecelo no BIC. Por que digo isto? Porque despois hai outro argumento, non? Pois a falta de cumprimentos para que sexa un BIC. Para que sexa algún ben de interese cultural necesitamos, primeiro, pois eses criterios de singularidade, eses criterios de representatividade que acabo de comentar, non? Realmente Galiza ten iso que faría considerar a cetrería como BIC. Habería tamén que priorizar recursos públicos non para iso, co cal pois habría que facer un estudo exhaustivo, un estudo fundamental para comparar, non? Incluso pois con outras prácticas para ver, non? Pois se realmente a cetrería pois sería unha práctica a que destinar pois esos recursos. E logo, pois que a conservación non implica necesariamente a declaración de BIC. As accións de conservación, obviamente, son moi importantes, non? Mais pensamos que son importantes facelas a través de políticas ambientais específicas, de subvencións a asociacións, de programas, incluso de control biolóxico. Entón, iso, o dito, non? O BIC, o ben de interese cultural, é precisamente iso, fundamentalmente cultural, non primariamente pois ambiental, non? Entón, en conclusión, por todo dito, con máximo respeto, por suposto, a cetrería, non, como actividade, que sabemos que hai asociacións que a practican en Galiza, claro que sí, pero consideramos que esta proposición non deixa demostrada de maneira concluinte que a cetrería posúa unha tradición histórica, un raizame popular, unha relevancia cultural distintiva en Galiza. Obviamente, estamos falando de algo a nivel local, non estatal, non europeo, etc. etc. Entón, en aras desa política de patrimonio cultural rigorosa, prioritaria, para esas expresións xenuínas pois, de Galiza, ímonos a abster nesta votación desta moción pensando que quizáis sexa necesario un estudo máis exhaustivo, deixando claro, obviamente, que se fai ese estudo, se se concreta un pouquiño máis isto, pois esta opción pois pode mudar, pois claro que votaremos a favor, pero polo momento ímonos a abster dentro do Bloque Nacionalista Galego. Grazas. Quen do Partido Popular, señor Reiriz, ten a palabra. Boas noites e saúdos a todo o público. Falar da cetrería é falar de caza con aves rapaces, especialmente adiestadas, por suposto. Dentro deses sistemas de caza que teñen os cetreros está a altanería e o baixo bo. E dentro da altanería temos os famosos falcóns, gerifaltes, os sacres, os híbridos. A que non lle gustaría ver baixar un halcón a cazar a máis de 300 km por hora? Eu creo que todo o mundo que foi a cabarce non cos fillos ou cos netos
todo o mundo se dedicou a mirar un pouquiño os animalitos e nadie se perdeu o voo das aves rapaces. Ver unha persona con un guante de coiro na man e ver como se lle pousa aí a rapaz, eso é invidiable. Esos son recordos para unha vida completa. Recordar que, nun principio, a cetrería utilizouse como forma de caza, sendo a súa idade de ouro nos siglos XIII e XIV, e deixou de ser xa un arte de caza cando chegaron as armas e pasou a ser deporte e arte. Non é sencillo adiestrar unha ave de rapaz para estes menesteres. E digo yo por propia experiencia. A día de hoxe, onde máis se utiliza é en exhibicións e nos aeroportos por seguridade dos propios vuelos, pero non só termina aí, senón tamén que xa moitas bodas se dedican a facer as bodas nos restaurantes e o propio halcón é o que lle leva os anelos ou no peteiro ou con unhas piguelas ao propio noivo para que as entregue o día da boda. Son detalles a ter en conta. Desde este partido estamos sempre a favor da defensa e divulgación e a protección do noso patrimonio. Ora ben, como aclaraba a señora Antía, pois a declaración de ben de interese cultural, o BIC, é unha figura xurídica que ten que estar previamente avalada. E a pregunta que nos facemos aquí, todos, algún falou sin conhecemento de causa, de que información dispón esta corporación para poder declarar BIC este arte. Uns falan das curvas da Muiñeira, sen justificación. Eu aquí falo que traemos unha moción sen justificar o que se trae. Porque aquí non hai ningún tipo de datos. Non hai ningún tipo de datos. Esa é a pregunta. Recordar que só en Galicia só hai 2 asociacións de cetrería. Unha que está na Pobra do Caramiñal e outra na provincia de Pontevedra. Só 2, que creo que non chegan aos 40 afiliados. Sabemos que hai máis xente que é cetrero, pero non que estén federados. Bueno, pois con todo isto exposto, recordarlle, comentando o tema do BIC, que os exemplos recentes de declaración BIC en Galicia, os máis recentes son o Entroido e a ofrenda ao antigo Reino de Galicia. Con isto non hai nada máis. Gracias. Reiriz. Quenda de réplica, señor Suárez Cuarta, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Ben, o día que eu enseñe mensajes de WhatsApp, o día que se me empezan a enchar algo, espero que non lle pareza mal, porque xa que o que fan vostedes ou é sacarme a lingua ou chamarme tolo facéndome así, son cousas que fixeron vostedes, digo, porque xa que lles enfada tanto a miña forma de falar, a miña é unha forma de falar, non insulta a ninguén e pode gustar máis ou menos. Respecto á cetrería, bueno, igual que antes se recollía unha petición popular, eu recollo unha petición dunha asociación de cetrería. Evidentemente, o que ten coñecemento aquí, e deixou moi claro, é o señor Reiriz, que incluso propón que se utilicen para as bodas, cousa que nunca vin, non sei se me fiaría. Tamén sei que si se utilizan para cazar gaviotas, para manter o control, e igual por eso non lles termina de convencer a miña idea. Pero, bueno, solo para terminar, señor Barreiro, se vostede cree que fixen algo ilegal, demándeme. Se non, simplemente diga o que queira e vote, pero non me acuse de nada. Vale? Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez. Ben, vamos a pasar a votación desta proposición. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Ben, queda entón denegada con 10 votos en contra, 5 abstencións e 6 votos a favor. Pasamos xa ao punto da dación de decretos de alcaldía que teñen vostedes no expediente e agora temos o punto de mocións de urxencia. Hai presentada unha proposición presentada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Barbanza. Prégolle a súa representante, a Dolores Alnés, que se chegue aquí ao Salón de Plenos para que poida facer a defensa durante 5 minutos. Como saben, é unha proposición de urxencia e, por tanto, habería que votar primeiro a votación da urxencia. Se pasa, poderán defender esta moción e se non pasa, pois tería que quedar para outro pleno.
Votos a favor da urxencia. Aprobada por unanimidade. Moitísimas grazas. Ben, pois, Dolores, tes a palabra por un período de 5 minutos. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Comarca da Barbanza demanda que os grupos da Corporación Municipal de Ribeira se adhiran e apoien o seguinte moción. Moción en defensa da sanidade pública no Concello de Ribeira. A sanidade pública é un piar fundamental do estado de benestar e a saúde de calidade. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Comarca do Barbanza demanda que os grupos da Corporación Municipal de Ribeira se adhiran e apoien a seguinte moción. Moción en defensa da sanidade pública no Concello de Ribeira. A sanidade pública é un piar fundamental do estado de benestar e a súa calidade. A accesibilidade e suficiencia de recursos deben ser garantidos polas administracións públicas. Porén, a situación que vive en atención primaria no Concello de Ribeira ven deteriorándose progresivamente nos últimos anos, debido á falla de medios. A reducción de persoal e a precarización dos profesionales e a ausencia dunha planificación axeitada por parte da Consellería de Sanidade. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Barbanza e a Veciñanza ribeirense leva tempo denunciando o colapso que padece o Centro de Saúde de Ribeira e os centros de saúde das parroquias. A atención médica está ninguneada, con profesionais sobrecargados, axendas imposibles de cumprir, cupos inasumibles e ausencias sin cubrir, facendo que a súa calidade asistencial se reduza ata límites inaceptables. Esta realidade afecta directamente á veciñanza, que ve vulnerado o seu dereito a unha atención sanitaria pública digna e de proximidade. Se miramos datos concretos, no Centro de Saúde de Ribeira deberían traballar habitualmente 9 facultativos. Na quenda de mañá, 2 en quenda deslizante. Mañás e tardes e 3 pola tarde para cubrir a máis de 20.000 habitantes, así como 4 pediatras para atender 3.536 pacientes. Agora ben, a realidade é outra distinta, xa que é habitual que neste centro de saúde fallen profesionales, facendo que a atención sanitaria se deteriore. Na actualidade, unha das prazas de medicina de familia leva máis dun ano sin cubrir. O que máis que en torno a 1.500 persoas non teñen médico ou médica de referencia. 4 das prazas están cubertas eventualmente, xa que a 3 das profesionales marchan o 31 de agosto e 8 na primeira quincena de xullo. En agosto haberá unha xubilación, o que nos leva a que falten 6 médicas de familia dos 14 que ten que haber. Ademais, as vacacións, as incapacidades temporais e os permisos nunca se cobren, o que leva a situacións como o centro de Aguiño cunha médica en incapacidade temporal. Dende hai un mes é outra que inicia as vacacións sin que se prevea cubrir asistencia médica. A partir do mes de xullo nin todos os días, nin en horario completo ou poucos días que veña alguén. Durante o verán, as enfermeiras e as matronas de vacacións tampouco van ser cubertas, o que aumenta tamén as listas de espera nas súas consultas. As listas de agarda, tanto para atención primaria como para consultas hospitalarias, aumentan día tras día, na mente esa resposta por parte da Xunta de Galicia siga a ser insuficiente, mesmo inexistente. A precariedade esténdese tamén ao personal de enfermería, administrativo e de servicios xerais, facendo que non se dea unha atención de calidade á altura das necesidades da cidadanía. E gracias ao compromiso e entrega do personal sanitario que sigue asumindo unha carga de traballo desmedida, polo que moita da atención se mantén nuns mínimos estándares de calidade, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Comarca da Barbanza, en nome da veciñanza afectada, traslada ao Pleno do Concello de Ribeira a seguinte proposta en acordos. 1. O Pleno da Corporación Municipal de Ribeira insta a Consellería de Sanidade a cubrir de inmediato todas as vacantes, baixas e vacacións do personal de todas as categorías profesionales dos centros de saúde do Concello. 2. O Pleno da Corporación Municipal de Ribeira manifesta o seu apoio ás reivindicacións da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Comarca da Barbanza e da veciñanza, que demandan unha atención sanitaria pública digna, de calidade e sin listas de agarda. 3. O Pleno da Corporación Municipal de Ribeira visibilizará estas reivindicacións coa instalación dunha pancarta nun espazo ou edificio público. Gracias. Grazas, Dolores. Ben, pois, quenda dos grupos. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, alcalde. A situación cos médicos en Ribeira ven de atrás, é
evidentemente un resultado dunha política que se está aplicando en Galicia, xa se veu en Palmeira fai un tempo, veuse en Corrubedo, veuse en Aguiño, que parecía que tuvo unha solución temporal, pero como se nos acaba de poñer en claro, non foi unha manifestación na que acudimos todos os casi creo que diría que a maioría dos concelleiros desta corporación. Foi o último acto no que se veu a unidade de todos os partidos políticos, porque despois daquela en ningunha das concentracións se pudo ver aos membros do Partido Popular. A min pareceme moi preocupante a situación tanto laboral dos médicos, que deberían ter unha situación máis acorde aos seus estudios e, polo tanto, evitaríamos que se fosen a traballar fora, unha situación que probablemente poda explicar moito mellor o meu compañero, o señor Furones, como a atención que temos que recibir todos os cidadáns, pois é como se di habitualmente, a saúde é un dereito, os dereitos se nos los están quitando pouco a pouco a callada, quitando o médico de un en un, facendo de repente algún apaño, algunha tapadura así, pero despois ao final o resultado que se vai dando é cada vez unha reducción en personal, tamén en material, buscar que pouco a pouco o traslado se vaya facendo do público ao privado, que é un dos obxectivos máximas da dereita, que ademais é quen goberna na Xunta de Galicia, por tanto é quen aplica as normativas e quen orzamenta, e por iso nos encontramos nesta situación. Por lo tanto, respecto a todo o que se solicita, eu estou de acordo. Ahora ben, teño que facer un pequeno matiz respecto ao terceiro punto que nos propoñen, e é a colocación dunha pancarta nun edificio público. A ver, agora mismo, tampouco vamos a decir que somos un goberno progresista, non? Pero si se dera unha situación contraria e tuviéramos unha maioría absoluta de dereitas, nos podíamos encontrar con que o que se aprobara fora poñer unha pancarta que puxera altri sí, Pedro Sánchez dimisión, ou igual, ya que somos un goberno progresista, podemos poñer conselleiro Teixeiro ou algo polo estilo. Claro, eso pervertiría moito a utilización das instalacións públicas. Entendo que non é o obxectivo que vostedes teñen facendo isto, pero pode ser un dos resultados que pode ter isto. Por lo tanto, si estando de acordo en todo, si teño que votar pola totalidade e non pola separación por puntos, sinto moito, pero vou abster. Nada máis, moitas gracias. Párez Puerta, quenda do Partido Barbanza Independente, señor Furones, ten a palabra. Boas noites a todos e a todas. Gracias, señor alcalde. Alegro-me moito de que a Plataforma para a Defensa da Sanidade Pública faga esta presentación. Creo que en moitos dos puntos, desgraciadamente, exceden das competencias que podemos tener no ámbito municipal, porque, despois dos exercicios de demagogia que hemos vivido hace un ratiño, voy a continuar en castelán que me exprese mellor. Después de los ejercicios de demagogia que hemos vivido hace un rato, pues vamos a hacer un ejercicio histórico. Entonces, esta no es una situación, como nos intentan vender, coyuntural, ni es una situación que se vaya a resolver en el año 2028 por arte de magia, sino que es una situación que ya se puso de manifiesto en el año 1991 con el informe que presentó el entonces ministro Abril Martorell, gobernada por aquel entonces don Felipe González. Desde entonces han gobernado don Felipe González, don José María Aznar, don José Luis Rodríguez Zapatero, don Mariano Rajoy y don Pedro Sánchez en este momento. Y desde el 2002, quien que se transfirió las competencias sanitarias a la Junta de Galicia, en aquel momento don Manuel Fraga Iribarne, el señor Touriño, el señor Quintana, el señor Feijóo y el señor Rueda en estos momentos. Vale, ha pasado bastante tiempo. En aquel informe ya se revelaba que había una cierta tensión en el sistema público de salud, con cierto agotamiento de los profesionales y de las capacidades del sistema, y se proponían una serie de medidas. ¿Vale? Algunas de ellas, afortunadamente, se han implementado. El Consejo Interterritorial. Otras, como la participación del usuario, han quedado en absoluto olvido. Nadie valora lo que el paciente sale o siente al ser recibido en una consulta 23 meses después de hacerte una resonancia magnética para que te digan que bueno, no se ve nada y te puedes marchar. Cosas como la carrera profesional seguimos a la espera de que se desarrolle, porque se pretendía separar qué es la responsabilidad jerárquica de lo que es el desarrollo profesional de los profesionales. No se ha conseguido. La motivación y la incentivación del personal, bueno, creo que ya esto ya daría risa. La formación continuada es inexistente.
Y lo único que en lo que sí que se prestó muchísima atención, y a lo que todas las comunidades autónomas, especial esta, ha prestado muchísima atención, es al incremento del gasto sanitario que se preveía que fuera hacia el 8%. Y se proponían dos medidas, unas de ellas que llamamos delimitativas, para limitar lo que es el acceso a la sanidad, que bueno, requeriría una modificación de ciertos protocolos para ver cuáles tienen que ser gratuitos y cuáles no, y otras que desgraciadamente son las que finalmente se han decidido implementar las consellerías, que son las restrictivas, que es, bueno, pues permitir que el deterioro del sistema sea tal, de tal manera que al final el sistema, como quien dice, entre todos la mataron y él solo se murió. En eso estamos en este momento. En las campañas electorales se dicen muchas cosas. La última que recuerdo por aquella muy significativa respecto a este tema, en febrero de 2009, una campaña electoral para las autonómicas de aquí de la Xunta de Galicia, uno de los candidatos, con voz muy grande, decía que cuando gobernara iba a conducir un coche que hubiera sido fabricado en Vigo, en la factoría de PSA. Y finalmente, una semana después, se decidió por un C6 que solo se fabricaba en Francia. En la boca más pequeña, abogaba por la eliminación de los comarcales. Eso, con la boca más pequeña, sí que parece que ha seguido su protocolo. Y finalmente, ahora nos encontramos también de parte de otro lado, por parte de otro partido completamente distinto, con un nuevo proyecto de estatuto marco que al final condena a la profesión médica y a las profesiones sanitarias a poco menos que el esclavismo. Vivimos en un puerto de mar, señorías. Vivimos en un puerto de mar con mucho personal que es marinero, que ha trabajado en empresas españolas y extranjeras. Y por tanto entenderán que un licenciado de medicina, que cuando empieza a ejercer ha hecho 6 años de carrera y 5 de especialidad, cobrando 1.300 euros al año que cobra un médico interno residente en España, mientras que un médico interno residente en Alemania cobra alrededor de 4.500, se encuentra con que acaba su carrera profesional o la empieza o la continúa, como es en mi caso, con un sueldo medio que viene alrededor de los 49.000 euros al año. Mientras que tenemos en países como Alemania, donde se gana de 6.500 a 8.500, en Dinamarca 187.000, en Irlanda 159.000, o ya el caso extremo de Luxemburgo, donde superan casi el 250.000 euros al año. Según el informe de la OCDE del 2006 y según Medical Economics, España es el tercer país con menor inversión en salud pública de todo esto. Yo creo que todos estamos aquí. Tengo que agradecer a todos mis compañeros sanitarios el esfuerzo que hacen diario por intentar mantener este sistema a salvo y que siga funcionando, porque realmente en las condiciones actuales, ¿cuántos de los que estamos trabajando actualmente en una empresa, si te ofrecen cobrar 5 veces tu sueldo, no te vas? Y no hay mucho más que decir. Es decir, 5 veces tu sueldo. Luego se nos puede acusar de que somos traidores. Acabamos de salir de una pandemia, se nos acusó de poco patriotas, se nos acusó de desertores, se les acusó a las enfermeras de que llevaban el COVID a casa. Y todo eso lo tenemos que aguantar por 1/5 del sueldo que nos pagan en el país de al lado. Dicen, semejante informe, que Portugal destaca por el gran número de médicos españoles que el sistema portugués está acogiendo. Mejores retribuciones, cercanía, semejanzas en el estilo de vida, mayor reconocimiento profesional. Y todo esto acaba desempeñando la situación. Bueno, no me voy a extender porque daría para varios minutos más. Gracias, señor alcalde, por recordármelo. Por supuesto, estamos de acuerdo en que hay que reclamar a las administraciones competentes las bajas, las vacaciones y las sustituciones. Por supuesto, claro que sí. Las reivindicaciones de la vecininanza son justas. Ahora, eso sí, desde el Partido de Barbanza Independiente, nosotros somos el único partido que no tiene representación a nivel global en el Palacio de la Carrera San Jerónimo y creemos que si se pone un cartel debería figurar un logo consensuado entre todos los partidos y, por supuesto, que no hiciera referencia a ninguno de ellos. Muchísimas gracias. Buenas tardes. Gracias, señor Furones. Quenda do Bloque Nacionalista Galego. Señora Rivadulla, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego queremos mostrar o noso apoio total e absoluto á veciñanza de Ribeira, así como a plataforma en defensa da sanidade pública da Barbanza, que tanto están loitando pola sanidade pública do noso país e tamén do noso concello. A sanidade pública é un piar fundamental do estado de benestar, por iso debería ter bons recursos que garantan a calidade asistencial. Porén, a situación que vive a atención primaria en Ribeira leva anos deteriorada, sen que a Xunta de Galiza poña recursos nin medios suficientes que resolvan este problema. Os recortes continuados na sanidade pública evidencianse agora con listaxes de agarda de máis de 15 días,
falta de profesionais sanitarios que nos atendan, agravamento das patoloxías clínicas polas demoras excesivas que existen na atención primaria e na hospitalaria, por non falar do aumento da poboación neste concello durante os meses estivais. A situación da sanidade pública é tan grave no concello de Ribeira que foi a propia veciñanza a que comezou a mobilizarse para defender este servicio público esencial. Comenzaron en Palmeira no ano 2022, logo tiveron que mobilizarse os veciños e veciñas de Corrubedo no 23, posteriormente a Guiño no ano 2024 e agora en 2025 tocalle a Ribeira. Levamos anos denunciando dentro e fora desta corporación a situación que vivimos no Centro de Saúde de Ribeira e nos centros das parroquias. Isto é consecuencia directa da falla de vontade política da Xunta de Galicia, única administración que ten competencias nesa materia, para dotar os servicios sanitarios dos recursos humanos e materiais que precisan. Iso sí, non lles doen prendas cando se trata de seguir aumentando os cartos que se destinan á privada ou non fan nada ante todos os profesionais que teñen que emigrar porque aquí o único que lles ofertan son contratos de días ou mesmo de horas en condiciones precarias. No BNG temos claro onde nos van a topar, a carón da veciñanza, defendendo por riba de todo os seus intereses e traballando para que Ribeira teña uns servicios públicos fortes. Instamos a Xunta a cubrir todas as vacantes, baixas e vacacións como é obriga da Consellería de Sanidade. Isto non é un privilexio, é un dereito que temos. Non imos deixar que se poña en xogo un dereito fundamental como é o acceso a unha sanidade pública de calidade. Apoiamos e apoiaremos tamén as reivindicacións da plataforma en defensa da sanidade pública da Barbanza, que leva moito tempo loitando por mellorar unha situación que cada vez é máis insostible, coa veciñanza sufrindo listas de agarda interminables, profesionais esgotados e a perda progresiva de servicios. Por todo isto, desde o Bloque Nacionalista Galego reafirmamos o noso compromiso firme coa sanidade pública, e votaremos a favor desta proposición, convencidos de que cumpre seguir reclamando con forza unha atención primaria digna para Ribeira e para todas as súas parroquias. Moitas gracias. Gracias, señora Rivadulla, que anda do Partido Popular. Señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, pois, en primeiro lugar, agradecer aos propoñentes a súa participación neste pleno. Desde logo, creo que non debe haber dúbida en canto ao que se presenta hoxe con respecto da sanidade pública. Tamén creo que hai que recordar que a atención primaria atravesa unha situación moi difícil en toda España, non só en Galicia. E que, polo tanto, creo que iso é completamente independente do partido que se atope no goberno. Dende logo, tampouco vai a ser este grupo político que veña aquí nin a facer política, valga a redundancia, nin a entrar en confrontacións partidistas, señor Suárez Puerta, pode estar moi tranquilo. Creo que a sanidade é un tema bastante importante como para tratalo coa dignidade que se merece. Eu creo que isto non entende nin de ideoloxías nin de votos. Todos queremos un servicio, de logo, que nos protexa, que nos coide cada vez que precisamos del, que por desgracia, uns é máis a miúdo que outros. Creo que se dixeron aquí moitísimas cousas sobre a sanidade, que dixo o señor Furones, pois aportou unha serie de datos. Eu creo que a sanidade require neste momento pois de unidade, de consenso, que dende logo, aínda que se nos queira poñer en dúbida este grupo en algunhas ocasións, nós vamos a estar defendendo a sanidade agora, defendemos a sanidade antes e a defenderemos pois de aquí en adiante no futuro, porque creemos que é un dereito fundamental para todas e para todos os ribeirenses. E, polo tanto, abogamos pois por esa mellora, abogamos por esas opcións que se presentan aquí de mellorar sempre, de poñer todos os recursos que sean precisos encima da mesa. Eu creo que todos os recursos que se poñan encima da mesa sempre serán poucos para dar unha cobertura suficiente e dar unha cobertura, como digo, digna e de calidade pois á veciñanza. De verdade que eu quero agradecer tamén ese esforzo que se fai por parte dos profesionais da atención primaria e da sanidade en xeral, e de verdade que neste grupo pois sempre van a topar unha man tendida para defender a sanidade pública. Eu, señor Suárez Puerta, de verdade que me encantaría decirlle algo con respecto ao que dixo antes, pero que eu non vou empañar o sentir desta proposta, que creo que trae pois consenso e unidade, e creo que o mellor que se pode facer neste caso pois é decir que adiante, que defendamos todos xuntos a sanidade pública. Grazas. Ben, algunhas cuestións que sí que me gustaría apuntar como alcalde.
é que, bueno, en primeiro lugar tamén sumarme a eses agradecementos que a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Barbanza ten unha traxectoria demostrada de servizo público, de querer defender a sanidade que nos afecta a todas as persoas, independentemente de a quen votemos, e tamén a propia veciñaza de Ribeira, que tivo que empezar a manifestarse, pois xa o dixeron antes, non? Primeiro pasou en Palmeira, despois en Corrubedo, seguiu en Aguiño e agora estamos tamén en Ribeira con eses déficits de profesionais. Agora ben, creo que máis alá de suscitar unidade a sanidade, que ten que ser así, vamos, ten que haber un consenso unánime en defensa da sanidade pública, creo que hai que pasar o seguinte pasiño. É dicir, está moi ben facer declaracións de apoiar a sanidade pública, pero o agradecemento por si só non chega. É dicir, fan falla feitos. E os feitos que vemos no Concello de Ribeira ao longo dos últimos anos non son meses, non é unha situación extraordinaria de hai unha semana, de hai 2 meses, de hai 6 meses. Estamos falando de anos, onde a situación da atención primaria no Concello de Ribeira está moi deteriorada. E a pesar de que a Consellería de Sanidade ten a información de cantos profesionais faltan, cantas baixas hai sin cubrir, as vacacións tampouco se cubren, ou incluso tamén do persoal administrativo, que tamén é importante para dar citas ás persoas que o necesitan, pois a Consellería non está facendo nada para solventar ese problema. Pero que, ademais, hai unha cuestión grave tamén que hai que apuntar, que a día de hoxe quero que se saiba. Dende o Concello de Ribeira levamos pedindo reunións coa Consellería de Sanidade dende o ano 2023, dende o día seguinte dende que este goberno tomou posesión. Pois dende o ano 2023 a Consellería de Sanidade négase a recibirnos sistemáticamente. E a min gustaríame preguntar, lanzar unha pregunta ao aire. Por que un representante público que ten unha situación nun concello como o de Ribeira tan deteriorada, por que se nega a recibir aos lexítimos representantes da veciñanza para falar das cuestións que lles está afectando na saúde á súa poboación? A min gustaríame facer esa reflexión en alto e a xente que nos está vendo pois tamén terá que sacar as súas propias conclusións. E, ademais, pois gústame que haxa esa unanimidade no Concello de Ribeira para defender a sanidade pública, pero que necesitamos feitos. Está ben a unidade, pero necesitamos feitos. E os feitos son contratar aos médicos profesionais suficientes que garantan esa calidade asistencial sen listaxes de agarda, demoras ou sen que a xente teña que esperar ou acudir a urxencias en casos desesperados porque non hai citas en máis de 15 días no seu médico de cabeceira. Ben, hai esa petición, a min gustaríame preguntarlle aos propoñentes, que neste caso é a plataforma, se desexan que se vote por puntos ou ben se vota de maneira única a proposta tal cal está presentada. Ben, pois, unha vez xa feito o debate, vamos a votar esta proposta presentada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobada por 20 votos a favor e unha abstención. Moitas grazas. Pasamos ao punto de rogos e preguntas. O primeiro deles é unha pregunta da señora Barreiro. Ten a palabra para poder formulalo, relativo á oficina de correos. Gracias de novo, señor alcalde. Ben, o anterior equipo de goberno do Partido Popular foi quen de conquerir unha axuda tras un longo proceso de traballo e co-creación para a rehabilitación do Conservatorio de Aguiño. As obras comenzarán en breve, se non comenzaron hoxe xa. E ali están albergadas varias asociacións que teñen oficinas e utilizan diferentes espazos, ademais de actividades que entendemos que se trasladan para o novo Centro Social de Carreira se non estamos mal informados. A oficina de correos a que nos referimos tamén está ubicada no devandito conservatorio. En tal situación, o que queremos deixar claro con esta pregunta é que non queremos que a oficina de correos vaya para outro lugar que non sexa a parroquia de Aguiño, onde está. Como parroquia máis poblada do Concello, consideramos que se deben buscar
un lugar axeitado para dar un servicio de calidade e en boas condicións á veciñanza da Guiño e para a traballadora tamén que presta o servicio. Polo exposto, queremos facer a seguinte pregunta. Pensou en algún momento este equipo de goberno nunha ubicación alternativa para a oficina de Correos da Guiño? Gracias, señora Barreiro. Ten a resposta o señor Mariño. Señora Barreiro, este equipo de gobierno está siempre, como no puede ser de otra manera, al lado de los vecinos y vecinas para evitar, sobre todo, perder servicios por los que han luchado muchos años. Y no vamos a permitir que se pierdan. Como sabe usted, este equipo de gobierno ha estado al lado de los vecinos de Aguiño. Hace un momento hemos tratado esa moción y el pueblo de Aguiño ha luchado, ha estado ahí día tras día, semana tras semana, para que no se perdiera esos médicos, pidiendo esos médicos a tiempo completo. Por lo tanto, al igual que esto, pues el equipo de gobierno lucha por cada servicio que tienen nuestras parroquias. A raíz de estas obras, le puedo indicar que un responsable de Correos ha puesto ya hace tiempo en contacto con nosotros y le hemos dicho que vamos a poner a su disposición una oficina en nuestra parroquia en Aguiño. Al mismo tiempo, yo mismo le he pedido, además, que coloquen un buzón físico, a poder ser cercano a donde está ahora y, en todo caso, después se colocaría otro en dicha oficina, porque, bueno, por inercia, pues tendemos a ir a donde estaba actualmente la oficina de Correos. Y, bueno, como saben nuestros vecinos, tanto de Aguiño como de cualquier otra localidad, no solo es una oficina, un buzón, echar cartas, sino que a veces la oficina es necesaria para otros múltiples servicios que se hacen en día a día. Como sabe usted, en Aguiño viene una hora, pero entendemos que una hora es suficiente para esos trámites que se pueden hacer muchas veces, pues temas de paquetería u otros temas. Como sabe usted, las obras dicen que duran 6 meses. Hace años estaba yo en Corme y había un cartel enganchado allí en el puerto que decía que habían arreglado una rampa del muelle y ponía inicio das obras para as seleccións, acabarán, vai ti a saber. Pero en este caso entendamos que van a ser 6 meses. Y un servicio que desaparece 6 meses, a veces después las costumbres quedan ahí. Entonces mejor no toquemos nada de lo que tenemos en especial en nuestra parroquia en Aguiño. Este gobierno se ha puesto en contacto y se ha puesto en contacto, le voy a avanzar, con el patrón mayor de Aguiño para, si podía ser dentro de los locales que disponen ellos, si podían disponer de algún local. Este viernes, según me indica tamén o concelleiro do Mar, hai unha reunión da Xunta Xeral, como es todos os meses, e aí, en esa reunión, se tocará esta solicitud por parte del Concello. En esa Xunta Xeral participará tamén, bueno, no como político, pero bueno, el concelleiro do Mar, e aí estará apoyando esta iniciativa. Creo que la Cofradía de Aguiño, como usted bien sabe, siempre está dispuesta a colaborar, siempre está dispuesta a ayudar y no creo que haya problema. Gracias, pues señor nada Marín. más, muchas gracias. O seguinte rogo tamén é da señora Barreiro sobre uns contedores que estaban na rúa Francisco Lorenzo Mariño. Ten a palabra. Gracias de novo. Logo de asfaltar a rúa Francisco Lorenzo Mariño, por certo, unha obra de pavimentación solicitada polo anterior equipo de goberno, vimos de comprobar por numerosas queixas por parte dos veciños e veciñas da zona que, curiosamente, se retiraron uns contenedores que daban servicio ao entorno do centro de saúde. Entendemos que estas labores son parte das facilidades para que os obreiros realicen os seus traballos, pero tamén entendemos que unha vez que se fan, deberían volver ao seu lugar. Ditos contenedores dan servizo á veciñanza, que ademais eran 3 contenedores que estaban en bo estado e que agora non están en ese punto. Alén de todo isto, tamén queremos denunciar o mal estado dos contenedores na parroquia de Aguiño, encontrándose moitos deles rotos, sen a panca que abre o contenedor para poder botar a basura, o cal fai que abrir manualmente teña dificultades para persoas maiores, por exemplo. Sin falar xa de outros animales que viven dentro deles por falta de limpeza
En outros puntos, pois, falta o do plástico, en outros o do papel, un sinfín de anomalías que nós mesmos fomos comprobando. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular solicita que se repoñan no lugar orixinal ou a liña de contenedores de Bandita, que estaban en Francisco Lorenzo Mariño, ou un lugar no entorno cercano que siga dando servicio aos veciños que ali viven e se revise o estado dos contenedores na parroquia. Gracias. Ben, grazas, señora Barreiro. Para a resposta, ten a palabra o señor Mariño. Señora Barreiro, logo de asfaltar a Rúa Lorenzo Mariño, por certo, obra de pavimentación solicitada polo anterior equipo de goberno, bueno, puntualicemos. Ustedes esa calle, esa avenida ou esa rúa, como quiera usted llamar, claro que fue solicitada por ustedes, pero realmente años y años pasaron y hemos llegado nosotros y en 2 años hemos solucionado. Pero no vamos a meternos ahí. Me habla usted de sus contenedores. Sí, realmente me lo han pedido algunos vecinos y hemos considerado que de momento había que retirar. ¿Usted cree que realmente estaban bien situados esos 3 contenedores que dice usted? Yo, si me lo permite, le voy a responder ya por mí. Le voy a decir que sin aceras allí, usted se da cuenta que Francisco Lorenzo Mariño, la calle, allí en ese tramo no hay aceras, hay una curva, como usted dice, claro. Entonces, yo realmente no acababa de, hombre, es una opinión personal, no acababa de convencerme, yo lo situé ahí, moverlos, habría que continuar la acera y después de la acera, en ese caso, colocar los contenedores. De todas formas, sigo creyendo que no es la ubicación ideal, vamos, es una opinión personal, porque, como dice usted, hay la entrada en una curva, creo que no es el sitio más adecuado. Se movieron para una zona cercana, pero, como usted se puede imaginar, en una zona cercana pues hay aparcamientos y hubo una repulsa. En este momento no están ubicados en esa zona, se han estudiado otras ubicaciones, no le voy a decir que vayan a volver al mismo sitio. Yo creo que en este momento se buscarán alguna ubicación cercana, pero también tenemos que pensar que los contenedores son antiestéticos, vamos a decir, pero también son necesarios. Entonces, también hay que buscar unos lugares que estéticamente sean correctos, un poco alejados de esa visión que a veces tenemos. Hombre, vemos aquí en el Malecón, vemos determinados sitios que realmente hacen murallas chinas. Entonces, en Aguiño, en Rúa Castelao, como puede usted observar, hemos eliminado bastante. No han sido eliminados y han desaparecido, sino que han sido reubicados en unas zonas más escondidas, con lo cual también luce mayor la calle. Y ahí yo creo que esa es la idea, buscar dentro del entorno un lugar más discreto. Y, hombre, y aunque tengamos que andar un poco más con las bolsas de basura, a lo mejor alguno que me oiga me criticará, pero yo creo que también es bueno que también, pues a lo mejor hay que reducir contenedores y que cada uno pues camine un poco más y lleve el contenedor a un sitio adecuado. Nada más, muchas gracias. Mariño. A seguinte pregunta é unha realizada pola señora San Pedro sobre a circunvalación. Ten a palabra. Moitas gracias. No ano 2020, a Xunta de Galicia presentaba ante a Corporación Municipal o proxecto para a realización da variante de Ribeira, unha infraestrutura que suporía unha inversión de 9 millóns de euros e que respondería a unha demanda histórica en materia de infraestructuras e tráfico. Mais esa demanda histórica convertiríase durante anos en cabalo de batalla por parte dos grupos que os integran o Goberno e que solicitaban unha e outra vez sen argumentos sólidos que se estudase unha alternativa ao trazado proposto que tiña un fin completamente diferente ao que Ribeira precisa. No ano 2023, coa entrada do tripartito no Goberno municipal, anunciábase a bombo e platillo como unha desas primeiras medidas a súa intención de facer outro estudo alternativo comprometéndose a estudar a viabilidade dunha alternativa que non afecte aos veciños. Estamos ás portas de xullo de 2025 e o único que sabemos dese estudo, señor alcalde, é que, según o voceiro socialista, o alcalde o ten guardado nun caixón por interese propio, setembro de 2024. Compre recordar que na anterior legislatura solicitaron vostedes a realización de estudos que non lle valeron os resultados, motivo polo que incluso se solicitou un pleno para reprobar o anterior alcalde. Eu me pregunto, 2 anos despois, cal é o motivo polo que o señor alcalde segue sen dar explicación sobre ese estudio alternativo que foi unha das súas primeiras medidas unha vez chegado ao Goberno.
Gracias. Grazas, señora San Pedro. Ben, pois, indicarlle que algunhas cuestións das que pon aquí son directamente falsas, non? É dicir, non teño o estudo guardado nun caixón, basicamente, porque senón estaría publicado. Indicarlle tamén que a propia Xunta de Galiza pode facer esa circunvalación que teñen proposta cando queiran. De feito, eu aquí teño un informe do Concello de Ribeira asinado polos técnicos do Concello, onde se pon non que a circunvalación promovida pola Consellería de Infraestructuras e Mobilidade é responsabilidade única da administración competente, que é a administración galega, e, por tanto, o Concello de Ribeira non pode nin favorecer, nin tampouco atrancar esa construcción, non? Ben, con respecto a ese estudo técnico comparativo, pois dicirlle que está a piques xa de saír, sabe que é un estudo que implica pois un estudo do propio territorio, non é unha cuestión que se deba facer pois así, a primeira de cambio, senón que hai que estudar o territorio e despois, sobre todo, o que incidíamos era que queríamos unha alternativa que fose mellor que a propia que plantexaba a Xunta de Galiza, non? En ese sentido, creo que vamos ter unhas conclusións pois positivas, tendo unha proposta de mellora para lanzarlle á Xunta, non? Pero agora gustaríame tamén incidirlle en que non é unha cuestión que nos vayamos a poder levar adiante ou imposibilitar a realización da circunvalación proposta pola Xunta. E quero dicir isto, e non o digo a raíz da súa pregunta, senón porque hai informacións que se lanzan á prensa por parte de entidades e tamén por parte incluso da Xunta en reunións que fan, onde se di que o Concello de Ribeira está imposibilitando realizar esa circunvalación. Iso é falso, porque o Concello de Ribeira non ten as competencias en materia de infraestructuras que poida nin desenvolvela, nin tampouco imposibilitala. Por tanto, seguimos con ese compromiso que adquirimos coa veciñanza no seu día cando nos presentamos ás eleccións municipais. Presentarase públicamente para que todas as persoas que queiran ver ese estudo que o podan coñecer en detalle. Tamén estará a divulgación a disposición de todas as persoas de Ribeira a través da página web. E tamén me gustaría incidir, non, en que, bueno, xa que nos bota en cara que hai, pois ese tempo que non presentábamos o informe, tamén me gustaría indicar que hai tamén outras cuestións, non, por parte da Xunta que tamén me gustaría que o seu grupo pois nos facilitase ou que nos apoiase noutras reivindicacións, como, por exemplo, que esa circunvalación, non, que hai un orzamento de 1 millón de euros, creo lembrar, dos orzamentos da Xunta para este ano 2025, estamos en xullo de 2025 e aínda non se executou nin un só euro. Ou, por exemplo, por non falar noutro ámbito tamén, como o tema da sanidade, levan vostedes máis de 4 anos ou 5, creo, prometendo tamén a ampliación do Hospital da Barbanza, e tamén seguimos esperando, non? Unha cuestión ben máis importante que calquera outra cuestión que nos poidan formular, non? Pero, en todo caso, nuns días poderemos xa facer público ese informe e agardamos tamén que sexa para o seu agrado. O seguinte rogo é de Alejandro Vidal sobre os baños públicos instalados no Touro. Señor Vidal, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Unha vez máis, coa chegada da época estival, volvemos a toparnos cunha preocupante deixadez e falta de gestión por parte deste equipo de goberno tripartito. Nos últimos días, temos recibido varias diversas queixas cidadás relacionadas coa instalación dos aseos portátiles nos arenais do noso municipio. En primeiro lugar, queremos facer referencia á Praia da Catía, concretamente no acceso por Rúa Lagarto, onde este ano non se instalou o aseo portátil, a pesar de que si se colocou o verán pasado. En segundo lugar, veciñas e veciños da Praia da Meixida infórmanos dun feito que custa crer. Segundo parece, a empresa encargada da instalación dos baños desplazouse a Torenal, pero, ao comprobar que se están realizando as obras de remodelación da fachada marítima, decideu marchar sen sequera tentar buscar unha localización alternativa, como a empregada en anos anteriores. Isto deixou a praia sen este servicio básico, nun momento de máxima afluencia. A terceira queixa, posiblemente a máis insólita, procede do Paseo do Touro. Os usuarios deste espazo comunícanos que ali se colocou un aseo portátil directamente sobre o paso peonil e que este está a perder líquido químico do seu interior, xerando fortes cheiros e unha gran mancha de suciedade no pavimento. Acompañamos este rogo con fotografías que acreditan tal situación. Dende o noso grupo consideramos dunha gravidade extrema
que dentro do Concello se contraten servicios sen que exista unha supervisión mínima para garantir a súa correcta execución e unha calidade adecuada para a cidadanía. Por todo o exposto, rogamos, número 1, que se proceda á instalación inmediata dos aseos portátiles nos arenais onde actualmente faltan, nomeadamente na Praia de Catía e na da Meixida. Número 2, que se retire de maneira urxente o aseo portátil en mal estado situado no Paseo do Touro, trasladando a unha localización máis aceitada e fora do paso peonil. E número 3, que o Concello establezca mecanismos efectivos de supervisión e control sobre os servicios contratados, para así garantir o seu cumprimento coas condicións mínimas de calidade e salubridade. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vidal. Ten a resposta a señora Redondo. Boas tardes de novo. Bueno, señor Vidal Álvarez, quero comunicarlle con referencia á instalación de baños en sitios onde usted indica xa están planificadas, e non de agora, senón desde abril. Ca empresa, así tamén como tendo en conta o merendero de Couso, que ainda foi colocado este fin de semana porque ainda están colocando baños. Traiolle aquí o informe ca debida presentación no SUAL o día 20 de 6 de 2025, onde informa eso que vostede di da Praia da Meixida, pero eso non indica de que a Praia da Meixida vai a quedar sin baños. Ou a Praia da Meixida teña contemplados 2 baños, un PMR e un normal, os cales non se poden instalar debido ás obras. Pero eso non significa que non se vayan a instalar. O que non se vai a instalar é o PMR debido ao volumen que ten, pero si se vai a instalar un baño, bueno, normal. Sentimos moito que non se poda instalar un PMR, porque a miña execución este ano era poñer máis PMR nas praias, pero, bueno, debido a esa obra non se pode instalar. Despois, a ubicación da Praia do Touro. Esa ubicación non foi así aleatoriamente, foi unha ubicación pedida veciñal, e máis foi unha ubicación consensuada debido a que ali fan os campamentos de conciliación do Ayuntamento de Ribeira. E para os monitorado era moito máis complicado ir hasta o final da praia como estaban indo debido ao volumen de nenos que temos este ano. Podemos decir que temos 210 nenos, tiñamos para 180 temos 210, aumentamos bastantes plazas e, como comprenderá, mover a 210 nenos a hora de ir ao baño, para eles é moito máis cómoda esa praia porque está máis recollida que a outra praia. Pero igual o sitio, eu aí non lle vou dicir que non sea o idóneo, pero para eles, para cando vayan da praia, para non traeren as areas, porque teñen que andar a cambiálos e así, tanto para nós como para a empresa, foi o sitio máis idóneo. En canto á pérdida de vertidos, eu falei ca empresa o jueves, o miércoles, e mandándolle este tipo de incidencias. Eles mándame o diario, me dicen que non é un vertido químico, senón que foi un vertido do líquido de limpieza, que non é químico, que é un vertido apto para a saúde, e con respecto á supervisión e control dos servicios contratados, ten vostede a razón, é o noso traballo mirar porque estes servicios cumpran un prego, pero claro, terán que cumprir o prego unha vez que estén todos colocados e estar todos ubicados. Unha vez terminado isto, espero que cando terminen esta semana de reubicar os baños e colocarlos todos, espero poder falar ca empresa, non que falo con eles, pero me refiero poder falar con usted e explicarlle pois todo o que a empresa mellorou ou cambiou. Ben. Respecto ao baño do Touro, está ben polos nenos, como usted di, pero en estes casos eu creo que eses baños, se temos unha localización onde haba un terreo de terra debaixo por estes pequenos vertedoiros que sabemos que non son tóxicos, pero sí xeneran malestar aos transeúntes dun paseo con tanta afluencia, pois ao mellor un pouquiño máis na praia buscar un aseo ali. Sí. Non é por entrar en debate, é só aclarar isto. O problema é que se mirou xusto no terreo que hai diante, que hai, de feito, na imaxe que vostede pon, vese, creo que é na imaxe que vostede pon, que se ve un cacho de terreo da praia. Que pasa? Que ese terreo está en pendiente. É a empresa que tiña medo que co peso do baño pudera desprenderse. Por eso foi reubicado aquí, non foi por outro motivo. Pero, bueno, intentaremos, como a limpieza se aumentou este ano, intentaremos que vayan, que deixen de ir, por exemplo, a Couso, en vez de ir
En vez de iren 2 días a couso, pois que vayan cada 3 días a couso, que vayan aquí todos os días. Vale, máis nada, moitas gracias. Grazas, señora Redondo. Ben, pois non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Grazas.